Boa tarde a todos e a todas. Antes de dar comenzo á sesión ordinaria deste pleno da Corporación Municipal, mantemos un minuto de silencio e, tras ese minuto, pois, damos lectura ao manifesto institucional do día da 8M. Moitas grazas. Pasamos a dar lectura ao manifesto. Ola, non va? Non pode ir a pulmón. Con motivo do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, este Concello sumas un ano máis a unha data que ao mesmo tempo conmemorativa e reivindicativa, unha xornada para lembrar o camiño percorrido, para poñer en valor os avances acadados e tamén para recoñecer que a igualdade real e efectiva entre mulleres e homes segue a ser un reto colectivo. O 8M non é unha data no calendario, é unha chamada á responsabilidade das institucións públicas, especialmente das administracións locais, que somos as máis próximas á cidadanía e as que coñecemos de primeira man as necesidades, as dificultades e tamén as oportunidades que existen nos nosos povos e vilas. Este ano, a Federación Galega de Municipios e Provincias propón poñer o foco nas mulleres como xestoras do cambio, como protagonistas da transformación social e institucional desde o ámbito local. A conmemoración do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, permítenos lembrar, reivindicar e facer balanzo dos avances acadados. Unha data mundialmente rememorada na que na ONU, neste 2026, une a mulleres e nenas para exixir igualdade real de dereitos e unha xustiza para facer valer, exercer e desfrutar eses dereitos. No municipalismo galego, falar de igualdade significa falar de milleiros de mulleres implicadas ao longo dos anos que deixaron e deixan o mellor do seu talento e da súa capacidade ao servicio da veciñanza con responsabilidade, bo facer e rendición de contas. Un traballo cotiá que mantén en pé os concellos e garante que os servizos públicos cheguen a todas as persoas. Desde a Federación Galega de Municipios e Provincias, a FEGAMP, queremos poñer o acento neste labor imprescindible e non sempre recoñecido das xestoras públicas, mulleres que dende os espazos de responsabilidade tamén dende os equipos técnicos sosteñen a administración local e participan nos procesos máis exixentes que afrontan hoxe os gobernos máis próximos á cidadanía. Dende Maruja Gómez, a labores de oposición, pero todas erguendo a bandeira do traballo colectivo e deixando o listón moi alto. De feito, compre engadir que máis do 42% das concellerías nos municipios galegos están ocupados por unha muller, malia que só un 22% son alcaldesas. Falamos de mulleres traballando en ámbitos e funcións chave na xestión municipal, como a planificación de servicios, o deseño dos povos e das cidades, a xestión económica, a contratación pública ou programando e prestando servizos á comunidade. Un traballo constante e rigoroso, absolutamente esencial para garantir a continuidade, a estabilidade institucional e a mellor atención, mesmo en situacións complexas como recentemente aconteceu coa pandemia do COVID.
Na actualidade, esta experiencia resulta determinante para facer fronte a un dos maiores desafíos do municipalismo, como foi a xestión dos fondos europeos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, coñecidos como Next Generation EU. Nunca antes os concellos e deputacións tiveran que xestionar recursos de tal dimensión, con unha exixencia técnica que require coñecemento normativo, vanguarda, organización, coordinación e unha planificación precisa. En Galicia, unha parte moi significativa desta responsabilidade recai nas mulleres. Ese foi o motivo de poñer este 8M o foco nas mulleres como xestoras transformadoras dos seus povos e cidades, facendo gala dun compromiso e coñecemento do territorio que posibilita que os investimentos non se concentren só nos grandes núcleos urbanos, senón que contribúan á cohesión territorial de toda Galicia e a un desenvolvemento máis equilibrado. Este liderado político e institucional implica tomar decisións, establecer prioridades e garantir a transparencia no uso dos recursos públicos con rigor e unha base sólida que reforza a confianza da cidadanía nas institucións. En todos os contextos políticos, a igualdade real e efectiva entre mulleres e homes non pode entenderse como unha cuestión secundaria, senón como unha condición necesaria para a eficacia e eficiencia das políticas públicas. Non hai políticas sen igualdade, non hai xestión sen mulleres, non hai democracia real sen paridade. Por todo iso, debemos seguir defendendo o feminismo como un movimento político, social e cultural civilizatorio, indispensable para combater todas as formas de desigualdade, discriminación e violencia, e indispensable para reforzar a participación activa das mulleres na política local, pero tamén na economía, na educación, na investigación e na tecnoloxía. E, por suposto, é imprescindible para fornecer e ampliar a actual axenda pública con novas respostas ás vellas preguntas, con novas solucións para vellos problemas. Neste 8 de marzo, na FEGAM, reafirmamos o noso compromiso para seguir visibilizando as mulleres como xestoras do público, exercendo o poder e eliminando barreiras que aínda dificultan o seu acceso a postos de responsabilidade. Temos a oportunidade en Galicia de seguir pulando por un modelo municipal de desenvolvemento sostible, social, económico e medioambiental centrado nas persoas con perspectiva de xénero, con miradas máis plurais e coa igualdade impregnando a organización e a xestión dos concellos. Invitávosvos a que durante todo o ano, pero especialmente nestas datas tan simbólicas, estimulemos conxuntamente a visibilización destes logros escritos co nome de centos de mulleres, que abramos espazos de participación para todas, que reforcemos a colaboración e o liderado de todas elas. Traballemos para que os retos e desafíos que temos por diante se afronten dende o principio de igualdade, recoñecendo as mulleres non só como protagonistas de igualdade, senón como xestoras do cambio, responsables directas de construir dende o ámbito local un mellor futuro. Cando unha muller avanza, nin un home retrocede. Cando unha muller avanza, todas dan un paso ao frente. Moitas gracias, señora Plana. Despois da lectura do manifesto polo 8M que foi consensuado con todos os grupos políticos, pasamos e damos comenzo con a orde do día deste pleno ordinario da Corporación Municipal, con o primeiro punto, que a aprobación se procede da acta de sesión anterior levada a cabo o 27 de xaneiro. Se non hai ninguna intervención ou consideración, pois dámola por aprobada. E pasamos ao seguinte punto, que a aprobación se procede do expediente de recoñecemento extrajudicial do crédito 1/2026. Ten a palabra o señor Represas. Boa tarde. Vista a necesidade de recoñecer extrajudicialmente créditos pola presentación de facturas correspondentes á prestación de servicios, suministros ou investimentos realizados no exercicio anterior que non foron recoñecidos durante dito período e que na súa maioría entraron por rexistro deste Concello nos últimos días do ano 2025 no primeiro mes do ano 2026, proponse o levantamento do reparo e, por consiguiente, a aprobación do pago da facturación por importe de 114.507,87 euros. Corresponden, como acabo de decir, con facturas que o 95% entraron entre o 30 e o 31 de decembro do ano pasado e tamén durante o primeiro mes, o mes de xaneiro deste ano, pero que corresponden a traballos realizados o ano pasado. E para poder abonalas aos provedores canto antes, pois terémolo a reconocemento extrajudicial. Nada máis. Moitas gracias. ¿Alguna intervención? Sí, señora. Bueno,
Ben, señor Francisco Jesús, home, está moi ben que vostede diga aquí o que vostede considere e que intente enganar aos veciños e veciñas de Pontareas, pero resulta un pouco lamentable cando nós temos un expediente cos papéis diante. Di vostede que son facturas que se traen porque se presentaron a finales de ano. Ben, o informe da intervención que revisa estas facturas di revisadas as facturas que contén o expediente de recoñecemento extrajudicial, este expediente, existen facturas que non veñen precedidas do expediente que de ordinario se ven tramitando no Concello de Pontareas para os contratos menores. O sea, non tramitan vostedes os contratos menores correctamente. Sen que tampouco se xustifica a necesidade de contratación, que é o primeiro paso para contratar, xustificar a necesidade de contratación. Nin o cumprimento do artigo 118.3, polo que están a omitir trámites ou requisitos esenciais na tramitación dos devanditos contratos menores. E por isto, o reparo que emite a intervención é un reparo suspensivo. Pero se entramos a analizar as facturas, chama poderosamente a atención que existan, por exemplo, a factura dos videomappings, non? Que é algo que vostedes veñen facendo xa nestes últimos anos de xeito continuado, bueno, pois que non se teña licitado, non? Por motivos de transparencia, como a lei o exixe, pois que se teña licitado xa este contrato. Sei que vostedes teñen a previsión de seguir mantendo. Pero despois nos chama moito a atención que gastan vostedes en estas facturas que traen aquí máis de 10.000 euros en vídeos, publicidade. Son uns maestros da publicidade. Doutra cousa non, pero de dar publicidade son uns maestros. Nestes 114.000 euros, máis de 114.000 euros que traen vostedes para recoñecer, pois resulta que atopamos tamén que presentan unha factura da San Silvestre, gastos da San Silvestre por máis de 5.000 euros. Pois sí que lle está salindo caro o seu capricho de facer unha pista ou non sabemos que van facer de atletismo. Sí que lles está saindo caro. Porque neste concello, na San Silvestre, máis ou menos, se viñan gastando ao redor de 1.500 euros porque eran os atletas os que realizaban a San Silvestre. Eso era o que se viña gastando, porque eles se encargaban na maior parte de todos os gastos e a organización. Ve o crono dende aquí? Non o vexo, dende aquí imposible. Pero bueno, remato xa. Non o vexo, Vale. Pero bueno, en definitiva, nós non imos apoiar algo desta magnitude que aínda por riba ten un reparo suspensivo da intervención e a ver se vostede pode dar resposta a todo estas facturas que aquí se traen. Gracias. Moitas gracias, señora Fernández Soaje. Ten a palabra o señor Bouzó. Sí, perdón, señor González Carrera. Si vos... O punto de orden do día que se trae aquí, que é o expediente de aprobación de recoñecemento extrajudicial, tal como explicou o concelleiro de Facenda, é un procedimento normal que se fai en todas as administracións e, como ben dixo el, basado en moitos proveedores que presentan as facturas, pois, en moitos casos, pois, a final de ano e en algúns casos hasta a principio deste propio ano. Cando se comentaba aquí por parte da Concellera do Partido Socialista, a ser unha concellería que diriximos pois, o noso grupo, dicirlle a vostede que vostede cando diga iso diga realización de vídeos de cabalgata de Reis, Entroido, Letras Galegas, homenaxe a Ángel Viro, Campeonato de Aguas, Abertas, Bailotea, Premios Meninas, Carreras San Silvestre, presentación de calendario. É dicir, a decir unha cuestión para intentar utilizar, decir que se
facturaron 9.498 euros e convén sempre decir todo o que dice o propio contexto da factura, co cal queda totalmente fora do lugar o que vostede acaba de dicir. Dicir vostede aquí de que é un procedimento que se suele utilizar e que non se fai a retención do RC, reconocimiento de crédito, bueno, a verdade é que xa debe ser que xa fai moitos anos que vostede non está no goberno que se olvidou que facían vostedes, que traían centros de facturas para reconhecimento pois, durante moitos meses despois de principio de ano. Pero recordarles que este goberno licitou tanto o contrato da luz, fosas éticas, o da basura que ven hoxe, o ciclo de agua que vendrá próximamente, cando vostedes renovaban e facían que as empresas continuaran con contrato totalmente fora da normativa vixente, co cal, dime de que presume se te de que padeces. Que veña vostede aquí a decirnos a nós un exemplo que creo que por descoñecemento, tamén yo digo a vostede, que na San Silvestre aportábamos 1.500 euros, pois digolle que vostede descoñece a realidade existente en este concello. Nós valoramos, agradecemos e desde logo temos en conta todo o traballo de todos os colectivos que traballan e que traballan desde logo, en este caso, pois para os deportistas, para os clubs. Pero que diga vostede que se gastaran 1.500 euros cando esa proba costaba máis de 6.000 euros a este concello, pareceme totalmente fora de lugar pola súa parte. Entendo que lle descoñecemento. Nótase que vostede estuvo un goberno durante 8 anos e non sabía onde se gastaban os cuartos, e o que sí está máis que claro é que vostede fala por justificar o que non ten que ser. Pero aquí está un listado onde dice claramente de cando é a data das facturas e a gran maioría deles é 30 do 12, 30 do 12, 31 do 12, 31 do 12, 31 do 12, 29 do 12, 29 do 12, 32 e hasta do mes de xaneiro, 2 de xaneiro, etc. etc. É un procedimento, pero que sí teñen que saber os veciños claro é que estas facturas van imputadas ao presuposto que cada concellería ten e non vai gastar un duro máis o concello en elas. É dicir, o presuposto do ano 2026, estas facturas van imputadas contra ese gasto. Co cal, iso chamase responsabilidade e, ante todo, chamase ser responsable, desde logo, no gasto que temos que ter cada concellería. De momento, nada máis. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Bouzo. Ben, bo día, sí. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, efectivamente, un recoñecemento extrajudicial de crédito. Sí, é certo que dicía o señor concelleiro, facturas que entraron na súa maioría nos últimos días do ano ou incluso nos primeiros deste ano 2026, pero non todas. Outras entraron en setembro, outubro, novembro. Vostede nega coa cabeza, entón temos mala documentación. Na documentación que aparece no expediente hai facturas que entraron en setembro, en outubro e en novembro, máis alá de que a maioría sexan de data 30 e 31 de decembro. En calquera caso, non é que non se pagaran todas porque entrasen tarde, como lle digo, algunhas entraron en setembro, outubro e novembro, senón que non se pagaron porque non había contrato para asumir estas facturas. Na maior parte dos seus casos, insisto, non estou falando do 100%. E tal como di a interventora no seu informe, non se justifica a necesidade da contratación e o cumprimento da lei, polo que se están a omitir trámites ou requisitos esenciais na tramitación dos devanditos contratos menores. Exemplos, bueno, pois moitos exemplos nos que non se justifica esa necesidade. Podemos falar dos máis de 10.000 euros para unha actuación dunha orquesta en fin de ano e lanzamento de cañóns de confeti. Podemos falar, sí, efectivamente, deses casi 10.000 euros para a realización de vídeos que son vídeos a maiores do contrato de comunicación que ten este concello, que hai que recordar que xa ten un contrato de comunicación este concello, polo que pagamos preto de 100.000 euros ao ano. E eses casi 6.000 euros para a empresa organizadora da carreira San Silvestre, que realmente estivo moi afortunada a intervención do señor González Carrera dicindo, vou coller os seus datos, que ata agora a San Silvestre xa nos valía uns 6.000 euros ao ano. Dixo vostede, señor González Carrera. Ben, hai que recordar que nesta ocasión páganselle estes 6.000 euros a empresa organizadora da San Silvestre despois de que a asociación que organizaba, a Asociación de Niños Runners, deixase de facelo como mostra de rexeitamento á actitude do goberno local que decidiu impor esa pista de atletismo deseñada sen contar coa opinión nin coas demandas da comunidade atlética. Pero que é importante que a xente saiba en canto nos saiu esa San Silvestre, porque aquí estamos falando de 6.000 euros para a empresa organizadora.
pero é que a estes 6.000 euros que hoxe veñen aquí hai que engadirlle outros que aparecen nesta mesma relación, como os 800 euros da charanga, outros importes menores que aparecen tamén na relación, hai que sumarlle máis de 5.000 euros en camisetas que gastou tamén este Concello ou os preto de 2.000 euros en publicidade e propaganda, o que dá un montante que ronda os 15.000 euros segundo as facturas ás que nos puidemos ter acceso. Polo tanto, o señor González Carrera foi moi claro, ata agora valíanos 6.000 euros, organizaba o asociacionismo local e despois do capricho do goberno local válenos máis de 15.000 euros. En calquera caso, e remato, estamos falando dun recoñecemento extrajudicial de crédito e nos témolo moi claro. As persoas autónomas ou as empresas que fixeron o seu traballo teñen que cobrar. Aí estamos de acordo. E este é o procedimento habitual para que cobren e non teñan que acudir á xustiza, e é por iso e por esa responsabilidade, sobre todo coas persoas que traballan para este Concello, por esa responsabilidade nos non imos opoñernos máis alá de que, insistimos, haxa moitas cuestións a debater en moitas das facturas que se presentan nesta listaxe do recoñecemento social de crédito. Nada máis. Moitas gracias, señor Bouzo. Ten a palabra o señor Represas. Paso a contestar. Ben, vostedes dicen que hai facturas que non son do 30 de decembro. Ben, e que non, perdón por a expresión, pero non saben interpretar, o sea, non saben o que significa ese dato. Ese dato non é a data de entrada da factura. Non, pois non o saben. É a data que figura na factura, non é a data de presentación. Entón, vostedes están enganando. O sea, todas as facturas entraron o 30 de decembro, 31 de decembro e as primeiras semanas do mes de xaneiro. Iso é así. Vostedes mintan e fagan o que queiran, pero é así. E a data que pon aquí non é a data de presentación da factura. É a data de emisión da factura por parte da empresa que non coincide moitas veces coa data de entrada no registro desa factura. Entonces, bueno, pues digan o que queiran. Despois, dicen que, señora Fernández, isto é un desastre de tal magnitude, un escándalo. Vale, sabe quen ten o récord de recoñecementos extrajudiciais aquí en traer vostedes? Sabes canto? En un ano, 12. Sabe por canto importe? 700.000 euros. Ahora vamos a falar deste. Son, o Concello de Ponteareas ten un presuposto de 22 millóns de euros. Estamos falando de 100.000 euros de 22 millóns de euros. 100.000 euros de 22 millóns de euros. Ben, entón, o goberno que tivo o récord de servicios sin contratar, hasta os servicios máis grandes deste Concello, coa responsabilidade que iso supón, o servicio de no fogar, o servicio da auga, o servicio do lixo, etcétera, foron vostedes. Vostedes son os que xestionan este Concello sin absolutamente ningún contrato. Estaban movendo máis de 15 millóns de euros sin ningún tipo de contrato. E non veñan as explicacións por os 100.000 euros. Bueno, pois nada. Despois, dice que vostedes, porque vostedes parece que non pasaba. Mira, voulle decir a diferencia. Sabes por que vostedes traen un recoñecemento extrajudicial? Porque tiñan facturas, xeralmente, do último trimestre do ano, que non tiñan diñeiro para pagalas. Entón, iban ao seguinte exercicio para poder pagarse. Sabes cal é a diferencia deste recoñecemento extrajudicial? Non é que non houbera diñeiro para pagalas. Había diñeiro para pagalas no ano pasado. Había diñeiro, pero entraron o 30 e o 31. O persoal municipal ten vacacións e non está traballando este último día. Por logística, priorizouse outras tarefas. Pero non é un problema económico, como si lle acontecía a vostede. Ou recórdolle porque se cortaba a luz neste Concello. Sería por pagar en demasía, non? Sería por non pagar. Vale? Esa é a diferencia entre vostedes e nós. Nada máis. Gracias, señor Represas. Señor González Carrera. Señora Fernández. Ben, señor Francisco Jesús, vostede que pretende? Facernos tontos? O que non sei que pretende? É que vostede o acaba de decir, Vostede me quere decir que unha empresa, un autónomo, na súa maioría, emite unha factura o 10 de setembro, por exemplo, como temos aquí, ou o 30 de setembro, e non a presenta ata o 31 de decembro. Que casualidade! E que unha casualidade
É unha casualidade extraordinaria esta. Extraordinaria, señor Francisco Jesús. Para vostedes só son 100.000 euros de 22 millóns. E para o señor Carrera é un procedimento normal. É un procedimento normal saltarse a lei. Así de claro. Así de claro, porque menti vostede e menti o señor Carrera. Non son, se traen aquí porque son facturas que se contabilizaron en decembro. Non, perdone. Hai un informe de intervención que di que vostedes non están seguindo o procedimento. É así. Vostedes non están cumplindo a lei de contratos. Lles guste ou non lles guste. E vostedes aquí acaban de admitir que non están cumplindo a lei de contratos, pero que máis? É que lles parece un procedimento normal. O procedimento de recoñecemento extrajudicial, claro que é un procedimento que se fai nas administracións. Evidentemente, é un procedimento para eso, para gastos nos últimos días do ano e facturas que entran neses últimos días do ano. Pero correctamente, señor Francisco Jesús, co seu procedimento. Sabe por qué? Porque iso dá legalidade e seguridade xurídica ás empresas que contrata este Concello. Non como fan vostedes. Deixe de falar do goberno noso. Deixe de falar, que está gobernando vostede, que non empezou onte. Que non empezou onte. E isto estamos aquí ano tras ano coa mesma cantinela da intervención. É xestión súa, señor Francisco Jesús. Por que se fan contratos menores como se fan? Por que non se cumpre a lei de contratos? Pois vostedes sabrán. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, gracias. A verdade é que, escoitando os compañeros da corporación, ao Bloque Nacionalista Galego e ao Partido Socialista, eles mesmos se están contradicindo, porque o señor Bouzó, con criterio normal, con criterio real, dice que é un procedimento normal que suele pasar. En cambio, a súa compañeira de goberno no pasado dice que non é un procedimento normal. É dicir, eles mesmos se están contradicindo. Pero nós o que si temos claro é que quen traballa para o Concello ten que cobrar. E quen traballa para o Concello ten que, desde logo, presentar a súa factura. Pero vou dar dous datos que me gustaría que vostede, señora Fernández, fixera as indagacións e fixera a consulta. A factura A1 del 2 del 1 de 2026 que chamara a este proveedor e lle preguntara por que presentou a factura tarde. Si foi gestión do Concello ou gestión del, é un autónomo. Xa lle contestará el. Pero diríalle que tamén consultara o 4/25094080 que ten dúas facturas e que poñen 30 de 9 de 2025, algunha delas. É unha gran empresa. Non presentou ben as facturas pola sede electrónica. Iso é unha realidade. Non o digo eu, o dixeron eles. Porque despois quixemos seguir traballando con eles e saltáballe dúas facturas pendientes de pago e reconocernos e mandarnos un escrito dicindo que fora un erro deles. Co cal son procedimentos normales que surgen. Que vostede veña aquí a decir de que saltámonos a legislación porque facemos contratos menores, que está dicindo que os contratos menores non son legales. A ver, un poquinho de criterio, un poquinho, estea tranquila, despois volverá usted desde logo a intervir, pero non veña que decir a cousas que non son. Desde logo é un procedimento normalizado, é normal que a interventora diga que é necesario facer a retención de crédito pertinente, pero tamén é certo que actuacións de final de ano é imposible que podan facturar en fecha. Pero que sí é certo que teñen que saber os veciños que este coste non lle afecta nada aos seus bolsillos porque está dentro dos gastos que este Concello ten asumidos. E esa é unha realidade. 22 millóns de presuposto, 22 millóns de gastos. Nada máis. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Bouzó. Sí, grazas, presidenta. Claro, vostede, señor Francisco Jesús, fálanos de que, bueno, intenta facer creer a xente, intenta confundir a opinión pública, de claro, coitadiños de nós que non nos enteramos, non? E non sabemos diferenciar datas, porque claro,
asumimos que a data que aparece aí é a data na que entregaron a factura. Non se dá conta vostede que nós tamén accedemos ao libro de registros de entrada e saída do Concello e sabemos cando entra cada factura neste Concello. Por lo tanto, non fale tan alegremente de que non nos enteramos, porque si quere podemos ir factura por factura, porque fixemos ese traballo. Nos facemos unha oposición responsable e vamos comprobando cada unha das cuestións que dicimos. Non dicimos as cousas alegremente. Por lo tanto, nos comprobamos cada unha das facturas que estaban presentadas a súa data de entrada no rexistro do Concello. E se é certo que hai a súa gran maioría están presentadas entre o 30 e o 31 de decembro, non na súa totalidade, como xa dixemos ao principio. En calquera caso, nos tampouco que dixésemos que era un procedimento normal, como dicía o señor González Carrera, dixen que era un procedimento habitual para para que cobren as persoas autónomas e as empresas e non teñan que acudir á xustiza. Pero tamén é certo que a interventora di no seu informe que non se xustifica a necesidade da contratación nin o cumprimento da lei polo que se están a omitir trámites ou requisitos esenciais na tramitación dos devanditos contratos menores. Está ben que nos queiran vender aquí unha cuestión de normalidade, unha apariencia de normalidade, pero tamén estaría ben que rescataran o que dicían vostedes aquí cada vez que viña un recoñecemento extrajudicial de crédito. Para vostedes aquilo era el gobierno del caos, era unha xestión caótica, era non sei que, e resulta que ao final agora, donde dicen digo, Diego, e agora ao final acabou sendo un procedimento normal. Vostedes mesmos se retratan e vostedes mesmos morren pola boca. En calquera caso, nos insistimos toda a responsabilidade coas persoas autónomas e coas empresas que traballan para este Concello, que non teñen a culpa de como sexa a xestión económica en cada momento, nin de quen este á fronte en cada momento, por lo tanto, nos non nos imos opor a ese cobro e sí que pedimos que haxa esa rigorosidade na xestión económica do diñeiro de todas e todos os veciños. Moitas gracias, señor Bouzón. Ten a palabra. Pasamos entón á votación. Votos a favor? Abstencións? Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que a devolución se procede da garantía definitiva da licitación do Servicio de Axuda no Fogar, dependencia do Concello de Pontareas. Ten a palabra o señor Represas. Traemos aquí o expediente de devolución da garantía da empresa Aralia, que é unha das empresas anteriores que prestou o servicio de axuda no fogar. A devolución da garantía, neste caso, ás empresas que prestan o servicio de axuda no fogar, faise unha vez superados os 6 meses dende a finalización do contrato. O contrato rematou entre xuño e xullo do ano 2024, por tanto, cumple os 6 meses entre decembro e xaneiro deste ano 2025. Neste momento tramitamos canto antes esta devolución para proceder a súa aprobación neste pleno. Para iso, solicítase informar aos servizos municipais de benestar social para que informen sobre a pertinencia ou non da devolución da garantía. Neste caso, estiman que hai que devolver a garantía na súa total integridade, coa salvedade de que esta empresa, con este goberno, impúxoselle unha sanción de en torno a 50.000 euros por deficiencias na prestación do servizo. Esa sanción había dúas maneiras de acometela, ou ben restándolle esos 50.000 euros da factura mensual que vai presentando a empresa, ou esperar ao final de todo esos 50.000 euros restarllos do importe total da garantía. Por tanto, reterlle parte da garantía. O Goberno decidiu acometer a sanción canto antes, unha vez que foi aprobada, e xa no mes posterior á súa aprobación no pleno, pois fixose efectiva esa sanción restándolla da factura mensual que en este caso estaba presentado a empresa Aralia. Por lo tanto, unha vez que está executado esa sanción e non habendo outras cuestións máis a requerir
segundo aos servicios de benestar social do Concello, pois procede devolver a garantía. Tamén coa salvedade de que temos aquí un antecedente de que a anterior empresa, a Aralia, a anterior, Samaín, tramitouse tarde a devolución da garantía, tarde. Podemos indicar que foi, con cambio de goberno, que topou aí no medio, pero hubo que pagarlle á empresa Samaín, xestionada fundamentalmente polo anterior goberno municipal, a devolución da garantía, máis os intereses de demora por devolvela tarde. Entón, para que iso non pase, traemos aquí xa a garantía prácticamente unha vez que superan os 6 meses e cumplimos o plazo para proceder á súa devolución. Nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Nada, nós en ese sentido apoiaremos a devolución porque hasta o que podemos comprobar reúne todos os requisitos, está, pois, de alguma maneira resarcida a débeda que tiña polas penalidades que se habían metido e, polo tanto, pois non queda outra que cumplir co que a propia legislación dice. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Ten a palabra o señor Bozo. Sí, por parte do BNG, pois, na mesma liña do que se acaba de mencionar, está un procedimento administrativo simple, está informado correspondentemente e, por lo tanto, é o que debemos facer como corporación municipal e, por lo tanto, nos imos a apoiar tamén este punto. Pois moitísimas gracias. Entón, pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a proposta de adxudicación do servizo de limpieza viaria, recollida de residuos sólidos urbáns e xestión do punto limpio. Ten a palabra o señor Cao. Ola, sí, boa noite a todos e a todas. A proposta que se leva ao pleno da corporación, por tratarse do órgano competente, é a de adxudicación do contrato de servizo de limpeza viaria e recollida de residuos sólidos urbáns e xestión do punto limpio ante a idade FDC Medio Ambiente Sociedade Anónima Unipersonal. Como recordarán, nos plenos ordinarios celebrados nos meses de agosto e outubro de 2025, adoptáronse os acordos tanto de inicio do expediente de contratación, así como dos pregos de cláusulas administrativas particulares e de prescripcións técnicas, acordando a convocatoria da licitación destes servicios. Pois ben, unha vez cumpridos os acordos plenarios e rematada toda a tramitación de conformidade coa legislación vixente, hoxe culmínase todo este proceso coa adxudicación do contrato de servizo de limpeza viaria, recollida de residuos sólidos urbáns e xestión de punto limpio a entidade FCC Medio Ambiente SAO. Lembrar que hasta chegar a este momento final o traballo desenvolvido para solucionar a situación anormal, como se falou fai un momento, de un servizo de contrato vencido e en precario. Dende o Grupo de Goberno queremos mostrar a nosa satisfacción por, ademais de dar solución a esta situación, por a disposición dos nosos veciños unha nova contratación con un servizo de calidade, económica e funcionalmente equilibrado e que vai a supoñer unha mellora relevante na prestación destes servicios acorde a unha vila como a nosa con preto de 24.000 habitantes. Hoxe, señores, podemos concluir que Ponteareas, con este novo contrato, vai a ser un referente de calidade ambiental, o cal vai a repercutir favorablemente na calidade de vida dos nosos veciños, que é a cuestión máis relevante. E xa para rematar, quixera recordar algunhas das magnitudes e particularidades máis significativas do novo contrato, como son prazo de duración de 10 anos, o orzamento de 2.183.000 euros, que está representado principalmente en dúas partidas, man de obra 59% e outro 35% son as amortizacións das inversións, o importe das inversións a realizar por renovación de maquinaria e mobiliario que supera os 3 millóns de euros, a aposta decidida pola reciclaxe, separación de residuos co objetivo de cumprir as exixencias normativas legais e a Xenda 2030-2035, triplicándose como mínimo o número de illas de reciclaxe, con un importante aumento no rural. A implantación de recollida porta a porta na zona central do núcleo urbano. Campañas e accións permanentes dirixidas á cidadanía de información e sensibilización, dotando dunha educadora ambiental
maestro composteiro durante toda a duración do contrato. E xa co que respecta á limpeza viaria, resaltar tamén que o obxecto é unha variación moi importante e significativa, tanto en medios mecánicos, técnicos e de persoal, como o número de jornadas de limpeza, tanto manual como de mecánica e de baldeos. O indicado son algunhas das melloras. Ustedes teñen acceso aos plegos no que poden comprobar o resto de melloras que ten o contrato. Así que, resumindo, este goberno asume as responsabilidades, fai o traballo e cumpre coa veciñanza, poñendo a súa disposición unha nova contratación que vai a supoñer unha mellora importantísima para os nosos veciños e que remata con outra das herdanzas do anterior goberno que creou sin xestionar un servicio básico en precario e vencido dende decembro de 2022. Na proposta constan os puntos de acordo que son 10. Creo que os teñen aí vostedes, non me dá tempo a detallar os 10, o sea que se están na seguinte comparecencia, ou senón, lógicamente, teñen acceso aí aos 10 puntos de acordo que se propón ao pleno. Pero, de momento, nada máis. Moitas grazas, señor Cao. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Boas noites a todas e a todos. Bueno, pois aquí estamos ante, vamos a decir, o último capítulo, a última actuación dun contrato, dunhas garantías. Vostedes valóranse últimamente de que licitaron os grandes contratos que nos habíamos deixado sin facer. A verdade é que o éxito hasta o momento non é moi elevado. Licitaron o SAF e tuvo que marchar a empresa porque, evidentemente, isto era un auténtico desastre. E aquí estamos novamente ante un capítulo que, cando vostedes puxeron as primeiras mans neste contrato, pois empezaron a desvirtualo dunha maneira bochornosa, para decirlo de alguma maneira. E voume a explicar, non? Quero dicir, aquí cando chegaron, ese contrato é certo que estaba sin licitar, pero este contrato estaba iniciado o proceso de licitación para realizar os plegos a través do Eixo Atlántico. E que nos aconteceu? Que cambio de goberno e, curiosamente, o Eixo Atlántico acaba deixando e marchando da licitación deste contrato por unha cuestión moi sinxela, que ahora ao final, lamentablemente, se produce o que ali xa se advertía. Estamos falando do ano 2023. E o Eixo Atlántico emite unha carta a este Concello donde ven a decir claramente que, que non é moi razonable nin ético para un procedimento desta naturaleza que a esas reunións técnicas onde se está facendo o pliego para a nova licitación vaya a empresa actual FCC a participar, porque iso a pola nunha situación de privilexio, cuestión que agora evidentemente se acaba demostrando como vamos a tratar de explicar. Vostedes trataron de, naquel momento, este pleno xa tuvemos, xa debatimos sobre aquela situación do Eixo Atlántico, trataron de justificar ante o Eixo Atlántico hasta que tuveron que mandar unha carta para decirte textualmente que, non é o mesmo que o alumno participe na discusión dun temario que participe na redacción do examen que lle van a pôr, porque se vostedes ainda non se habían enterado de que non era razonable que FCC estuvera participando dos pliegos da concesión. E vostedes, que camiño colleron en aquel momento? Bueno, pois nada, o Eixo Atlántico, evidentemente, bótase fora desta chapuza que vostedes pretendían facer, e que fan? Bueno, pois ir a un contrato menor, licitar un contrato con unha consultora de Valladolid, por certo, e gastarse 16.000 euros a maiores para un proceso de licitación que estaba feito con un organismo totalmente independiente, formado polos concellos e, polo tanto, un organismo que dá total garantías ao proceso. Pero que pasou durante todo este proceso? Mais adiante que ven a embocar naquilo que xa facía mención o Eixo Atlántico no seu apartado, non? E é que a propia secretaria municipal no seu informe fala de cuestións graves que poden incluso incurrir do caemento do procedimento, non? E con dous casos claros, non? E é o que non se sacou por lotes, unha licitación dunha serie de cuestións, e tamén de que se tratase de colar un informe por un técnico municipal sin o órgano de contratación que é o pleno. Ustedes aí reaccionaron e trataron de resolver esa situación da mellor forma que vostedes puideron. Pero o que está claro é que o procedimento está, desde o noso punto de vista, totalmente viciado. E viciado chegando ao punto de que
solo se presentou FCC. Curioso, é curioso. Cun contrato desta magnitude que falamos de máis de 20 millóns de euros en 10 anos, que habitualmente se presentan entre 5 e 8 empresas en todos os concellos para optar esa, en Pontareas solo FCC. Curiosamente, a mesma empresa que xa obtivo Eixo Atlántico que estaba tendo información privilexiada ao participar daquelas reunións técnicas da súa man, do concelleiro o señor Cao e, por tanto, do goberno municipal. Me está a escoitar, non? Agora sí. Antes tamén. Estoulle a decir, ten aí o reloxo que é bastante grande. Pois nada, acabo, na seguinte intervención continuo. Señor González Carrera. Sí, tal como dixo o compañeiro de goberno, o señor Cao, o se traes aquí, pois, o remate dun expediente para adjudicación de servicio de limpieza viaria, recollida de residuos urbanos e xestión do puente limpio. Un contrato caducao, un contrato obsoleto, un contrato que tiña que estar xa fai anos aquí, e que parece ser que intentamos pois desvirtualo, decir que está viciado e deixar no aire que hai situacións irregulares, porque se está viciado pode ser así. E eu gustaríame convidar, neste momento a primeira intervención foi do compañeiro señor Prego do Partido Socialista, que non duden vostedes un momento se algo está mal, ir a donde corresponda para que eso desde logo sea aclarado e sea desde logo posto clarificado con taquígrafo, con luz e taquígrafo. É moi fácil soltar ao aire e que pase o que pase. Nós temos claro de que os contratos máis importantes do Concello estaban caducaos, tanto o servicio da basura como o ciclo de agua, e o que sí tiñamos claro de que tiñamos que darlle de regular unha situación que era irregular. Eso sí que era irregular. Na situación que se encontraban cando vostedes estiveron gobernando. Buscamos, desde logo, dentro do respeto que hai no goberno de cada concellería, o concelleiro fixo o seu traballo, fixo con seu rigor e agora trae aquí unha proposta e estáos aquí para defendela. Nós, desde logo, vamos a apoiala, pero sí que non nos gustaría que se deixe no aire calquer cuestión sí porque sí. O que sí está máis que claro de que o incremento deste contrato ven derivado dunha necesidade que teñen os veciños e as veciñas de unha mellora do servicio de recollida de basura nas nosas parroquias, con implantación de novos colectores, con implantación de novas islas, con limpieza máis habitual e, desde logo, no propio casco urbán, e que tamén derivou, que aquí parece ser que o compañeiro Prego do Goberno Central, dunha lei do ano número 7/2002 de residuos urbanos que o propio Estado dixo que esta lei exige que a tasa de la basura cubra el 100% del coste real de servicio. É dicir, o incremento que tivemos que facer nas tasas da basura no ano 2024 para o presupuesto do ano 2025 é unha imposición do goberno do señor Sánchez que vostedes tanto presumen e queren seguir presumindo. Esa é unha realidade e que sí é certo que os veciños hemos sufrido todos un incremento do recibo da basura, pero é derivado do goberno central que exige que o coste sea equivalente ao gasto. Co cal, dime de que presumes e te diré que padeces. Desde logo, para nós, é un paso adiante e voulle dar outro exemplo máis. Concello de Nigrán, xa que vostede fala de tanto oscurantismo. Concello de Nigrán, presidente por un concelleiro do Partido Socialista. O alcalde ten que intervir e botar abaixo o concurso. Cada un que se rasca as súas vestiduras, nada máis. Muchas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Gouz. Ben, boa noite de novo. Bueno, hoxe previsiblemente adxudicaremos o novo contrato do servizo de limpeza viaria, de recollida de residuos sólidos urbanos e da xestión do punto limpio, e isto aprobarase despois dun procedimento que non inicia no ano 2025, como vostedes fan constar na documentación, senón que efectivamente ten o que o señor Cao lle chamou herdanza. Ten unha herdanza, e efectivamente isto se iniciou coa entrada de Pontareas no Eixo Atlántico, con ese traballo conxunto para a cuestión da xestión de residuos,
e concretouse aínda máis en xaneiro do 2023 co obxectivo de mellorar este servizo. Pero cal era a diferenza do que había nese momento que vostedes finalmente decidiron realizar? Pois é moi claro, o modelo. Fronte ao modelo que impulsou o BNG, centrado na defensa do medio ambiente e na loita contra o cambio climático, pois o actual goberno do Partido Popular e a dereita xa teñen deixado claro que apostan por un modelo obsoleto, por un modelo antiecolóxico, por un modelo caduco como é o modelo de Sogama, que incide na incineración de residuos. E que a chegada do goberno da dereita, do goberno do Partido Popular, supuxo, e dixémolo xa aquí neste pleno en máis unha ocasión, un retroceso nese camiño iniciado para contribuir á loita contra o cambio climático e, de feito, precisamente, e xa se comentou tamén aquí, o nulo interese da dereita pola xestión dos biorresiduos e tamén a ausencia de aliñamento con estes obxectivos estratégicos que non son só de Ponteareas, que non son só galegos, que non son estatais, sino que son de todo o mundo, pois esa falta de aliñamento con estes obxectivos pois provocou a saída do Concello de Ponteareas dun organismo prestixioso en materia medioambiental como é o Eixo Atlántico do Noroeste Peninsular. E grazas precisamente a ese traballo iniciado polo goberno liderado polo BNG con esta entidade, instalouse o quinto colector, puxose en marcha un programa piloto de tratamento de biorresiduos para diminuir a fracción resto, e, ademais, isto sería determinante para a realización dos pregos técnicos desta licitación e faría posible, ademais, calcular as taxas correspondentes proporcionais á cantidade de residuos xeradas nas vivendas. Isto sería un incentivo tamén para que as veciñas e veciños realizasen unha reciclaxe máis efectiva e máis sostible. Pero o goberno do Partido Popular decidiu desbotar este traballo, saír da entidade, marcharse do Eixo Atlántico e, por certo, ademais non hai moito que foi condenado xudicialmente a pagar as cotas da entidade que pretendían deixar a deber. Vostedes, dende o actual goberno, non tiveron interese ningún en potenciar este modelo, pero que, ademais, tiveron sorte. Tiveron sorte porque, aínda que vostedes non lanzaron un prego ambicioso como se esperaba, son as melloras ofertadas pola empresa licitadora as que van lograr unha mellor prestación do servizo. Casualmente, sí, esa empresa que xa dicíamos, por moito que decía o señor González Carrera, hai algo que non se pode negar e é que participou esta empresa na redacción destes pregos, están aí as actas, iso é innegable. Pero, bueno, pois agora, grazas a esas melloras da empresa, pois as veciñas e veciños contarán con un número máis realista de colectores para implementar esa recollida de biorresiduos, reforzarase e aumentarase as illas de reciclaxe nas parroquias, os colectores estarán máis pretos das vivendas, a frecuencia das recollidas serán maiores no verán, e, efectivamente, isto non é porque o prego fose ideal, sino porque a empresa fixo unha serie de melloras que o van a permitir. Ademais, a proposta da empresa tamén duplica o número de composteiros individuais que se exixían nos pregos, é dicir, van a ser o dobre do que vostedes exixían, é dicir, outra vez, grazas á mellora da empresa, pois agora as familias terán máis facilidades para reciclar os restos orgánicos. E no debate anterior da licitación, e remato, alcaldesa, o BNG se advertía de que era unha prioridade básica contar con estes modelos de xestión de biorresiduos propio do século XXI e pensamos que se a proposta actual cumpre o mínimo que precisa Ponteareas para axustarse á normativa europea non é precisamente pola calidade dos pregos, sino porque a empresa ofertou estas melloras. E remato xa, que xa levo un minuto e despois continuo na seguinte intervención. Moitas gracias, señor Bouzón. Ten a palabra o señor Cao. Sí, boa noite de novo. A verdade é que, escoitándose, eu quedo abrallado. Indudablemente todo é mellorable, pero creo que vamos a contar con un servicio de calidade que no aspecto dos biorresiduos que usted falaba ahora se vai a triplicar como mínimo o número de contenedores de biorresiduos. De feito, xa hai o doble na calle dos que había cando vostedes puxeron o primeiro grupo no ano 2022, o que foi, non? Entón, non sei a que se referen vostedes. Depois, con respecto, volven outra vez co tema do Eixo Atlántico, e xa se debateu non sei en cantos plenos e tal. A verdade é que, cando nos chegamos ao goberno, non tiña nada feito. O que colleron, como no resto de apartados da maioría das cuestións, o que colleron o toro polos cortos, como os decía, pois a traballar en elo, porque do Eixo Atlántico eu mantuve varias reunións con eles, e realmente non tiñan nada perfilado todavía do que era a nova licitación e o novo contrato. Quenes salíronse do tema foron eles, que non fomos nós. Recordo que ainda estou pendiente de que a persoa que presidía, que non sei se sigue presidindo o Eixo Atlántico,
dunha reunión con el que ao final non quiso manter. O sea que... E mire, deixe será de enganar, cando chegamos, como lles digo, non tiñan nada feito respecto á nova licitación, recordarlles que ahora sí vai a dispoñer o noso Concello, como usted ben decía ahora, gracias a que nos pregos se mantiñan unhas condicións e as melloras que se propuxeron se vai a dispoñer dun contrato, creo que super atractivo, e que vai a dar unha mellora de calidade no que é medioambiental a Ponteareas como por os próximos 10 anos, como non se recorda, e, bueno, é pouco máis teño que dicir. Ustedes critican por criticar, pero a verdade é que vamos a dispoñer dun contrato que vai a ciudadanía, sí que o vai a recoñecer, sí que o vai a compensar cando este todo, digamos, completado. E sí que o van a reconocer. E de momento nada máis, porque non... Moitas gracias, señor Cao. Ten a palabra o señor Freitas. Sí, boas noites, gracias, alcaldesa. Eu aquí só me vou a limitar, en este caso, a felicitar ao concelleiro Jesús Cao. Lóxicamente, fixo un traballo impresionante. Non vou entrar en polémica ninguna se o eixo atlántico, outro, non vou, porque iso é política e falar por falar. E é normal, eu entendo a vosa posición. Non, normal. Eu, se estuviera na oposición, seguramente eu non aprobaría isto. E isto eu creo que é un bo traballo, e teño que volver a felicitalo, por moito que FCC e tal, todo eso, dá igual. Efectivamente, vamos a pagar, claro que vamos a pagar, pero, bueno, vamos a dar unha oportunidade tamén, a ver se realmente, dunha vez por todas, funciona ben todo isto. Nada máis, e felicitar ao Goberno e ao concelleiro señor Cao. Moitas gracias, señor Freitas. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Sí, bueno, rapidamente, porque o tempo é pouco. Señor González Carrera, nós non deixamos no aire. Nós lemos os documentos que están no expediente. Hai un documento que dice claramente a Secretaría Municipal solicita expresamente, e aí siga lendo vostede, que é onde fala da posibilidade de que non se este cumplindo coa lei de contratos do sector público. Por lo tanto, nós non o deixamos no aire. Está nun documento e escrito. Nós o que estamos denunciando, non o vamos a deixar de decir, é como ustedes levaron este procedimento. Esta é a realidade. E a realidade dos feitos é que só se presentou FCC a licitación dun contrato que no resto dos concellos se presenta máis dunha empresa. Por algo será. Porque aquí todo o mundo se conoce no sector. Ou é que agora pensamos que caiu isto dun guindo. Todo o mundo se conoce no sector. Todo o mundo sabía que estaban participando do procedimento. Fíjese tan seguros estaban os FCC que iban a conseguir o contrato, que aparte das melloras que o señor Bouzó numerou e que melloraron evidentemente o que vostedes plantexaron, e que hasta se plantexa unha baixada ridícula do precio base de licitación ao peso ofertado, dun 2,2%, cando na maioría deste tipo de contratos están nunha horquilla que supera o 5% e pode chegar incluso hasta o 10%. E sabe quen vai a pagar de que só hayan ofertado un 2,5%? Os veciños e veciñas, porque vamos a pagar máis por este contrato. Se houbera realmente unha oferta competitiva, pois esta oferta non houbera sido ridícula dun 2%. Este é o que nós estamos denunciando en este procedimento. E, señor González Carrera, xa lle dixemos da outra vez, por que non se, con esa vehemencia que fala do señor Pedro Sánchez, da tasa da basura, por que non lle dice ao señor Rueda que foi quen meteu o tasazo de Sogama, que é o que provoca realmente que paguemos máis? Pero xa deixe de enganar ao personal, que non lle cree nadie xa, que pagamos pola contaminación que se produce a través dun modelo obsoleto que é Sogama, xestionado pola Xunta de Galicia. A ver se enteran dunha vez. E ese foi o motivo de polo que se pagou esa subida do canon do lixo. Nada máis, nós non vamos a apoiar este contrato porque realmente ten vicios graves e realmente non tuvo toda a transparencia ni foi un contrato realmente competitivo. Nada máis. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Ten a palabra o señor González Carrera. Señor Prego, concelleiro do Partido Socialista, non é necesario que o apoyen, vai a salir adiante. Para que os veciños e as veciñas o sepan. Non é necesario porque vostedes, tristemente,
fai 8 anos tiñan 4 concelleiros, ora teñen 2, e xa veremos para o ano que ven. Cando vostede quere darme a min exemplos, quere facerme exemplos a min, cando vostede exemplos doi que para mí non tengo, con lo cual aplíquese el cuento. Mire, voulle dar un detalle. Vamos a pagar máis, mentira. Contrato 21.389.000. Contrato de Nigrán, 30 millóns. Cando ten menos habitantes que a nós. El pasado 3 de septiembre un acta de la mesa contratación del servicio de recogida de basuras, residuos y limpieza viaria valorado en más de 30 millones, acusó al concejal de Vías y Obras del Partido Socialista de respaldar con una consultora una interpretación del pliego para favorecer indebidamente a una oferta de una empresa. Aplíquese el cuento y denúncielo públicamente. Entón pode usted empezar a falar con rigor e con seriedade. Con lo cual non veña aquí a querer contar un conto. Mire, aquí o problema, eu non teño que defender ao señor Rueda, é que é increíble. É que é increíble que vai a decir agora que vou dicir. Pero que pasa? Que a lei que fixo o Estado de Pedro Sánchez é solo para Galicia ou é para toda España? Os demais 8.000 ayuntamientos de España teñen o mesmo problema de Galicia en base a unha norma do ano 7/2002 de residuos do goberno de Pedro Sánchez, donde lle dice aos concellos que teñen que aplicar o gasto que teñen que imputar real ou solo en Galicia. Ustedes caen por su propio peso, xa nadie os aguanta, xa nadie os cree, xa nadie os quere en ningún lugar, porque minten e minten e minten, e fan o que sea necesario para manterse no poder. Esa é a gran diferencia de ustedes a nós. O tasazo que levou Ponteareas no ano 2025 é obligado por o goberno central. Os veciños están pagando un tasazo da basura gracias aos 2 concelleiros do Partido Socialista de Ponteareas. Nada máis. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Bouzó. Cuidado. Bueno, está ben, de vez en cando hai que rir tamén un pouco, home. Varias cuestións. En primeiro lugar, señor Freitas, moi brevemente, isto é política, claro que é política, porque é o que estamos facendo aquí, no salón de plenos. Isto é política. Fíxeme gracia e notei que vostede dixo, eu na oposición non aprobaría. Entón, algún motivo haberá para que vostede non aprobase na oposición. En todo caso, falan de felicitar ao goberno. Haberá que felicitar, en todo caso, a empresa que foi a que fixo as melloras para que isto vai a sair adiante cunhas condicións decentes para a veciñanza. Habrá que felicitar a esa empresa de Valladolid que mencionaba o señor Prego, que se encargou dese traballo de redacción dos pregos. Pero en todo caso, eu que anotei tamén outra cuestión que o señor Cao, e como vai poder intervir outra vez, seguro que me pode aclarar, vostede dixo, critican por criticar. Eu gustaríame que na súa intervención final me dixese a que crítica se refire e cal foi a crítica que desde o BNG fixemos, porque creo que fomos bastante comedidos na nosa intervención. E vostede tamén dicía que o Eixo Atlántico non tiña nada feito. Non, é que podemos mirar as actas. Non é que non tuvera nada feito, é que levaban non sei canto tempo detrás de vostede para reunirse e vostedes dabanlle largas, despois chegan á reunión e aparecelle a empresa concesionaria do servizo, en fin, claro, dicir que eles non tiñan nada feito é un pouco atrevido, non? Outras cuestións que vostede dicía, falaba en canto aos bioresiduos, hai máis colectores agora que no 2022, home, só faltaría. Só faltaría que un proxecto piloto que se inicia no 2022 e só faltaría que en 2026, 4 anos despois, vostedes mantivesen o mesmo número de colectores que naquele momento de bioresiduos o quinto colector marrón, e que só faltaría que houvese o mesmo número. E despois, moi brevemente, en canto a tasa de lixo, efectivamente o modelo Sogama está detrás desta suba da tasa do lixo. E tamén é certo que en moitos outros concellos, na maioría de concellos de todas as cores políticas, houbo variacións na tasa de lixo e efectivamente se repercute na veciñanza. Agora ben, somos dos poucos concellos, xa non digo de galegos, sino de todo o Estado español, que subiu un 85% a tasa do lixo. Sí, é certo que hai que repercutilo na veciñanza, sí, é certo que o modelo Sogama está detrás de todo isto, o modelo Sogama, por certo, participado pola Xunta de Galicia do Partido Popular, pero tamén é certo que a suba brutal de Ponteareas non se viu en prácticamente ningún outro sitio. Por lo tanto, sexamos coherentes, sexamos realistas, vostedes subiron un 85% a tasa do lixo cando non estaban obrigados a unha suba tan desproporcionada. Por lo tanto, nos, dende o BNG, para rematar xa,
amosamos a nosa satisfacción ao ver que as achegas que se fixeron aquí en debates anteriores serán agora realidade neste novo contrato do lixo. Insistimos, non grazas a este goberno da dereita, sino a que a propia empresa licitadora mellorou o establecido por vostedes neses pregos técnicos e así o recoñeceu o propio concelleiro desta área. Nada máis. Moitas gracias, señor Bouzó. Ten a palabra o señor Cao. Sí, bueno, un pouco máis para rematar, o sea, falan de que solamente se presentou unha empresa, iso creo que foi tamén debido ao bo traballo que se fixo, como decía usted, por parte da gestora, que se fixo un traballo equilibrado e moi xusto, co cual, si sabemos, eu sei que hubo empresas que si estuveron, amosaron o seu interés en presentarse, pero como a oferta estaba bastante axustada, pois seguramente non resultou máis atractiva, como usted ben dice, ao mellor como concellos de Nigrán, que aí si teñen un marxen de, ao mellor de un 10 ou un 15%. Aquí estaba un equilibrio de costes e de servicios que non permitía moitas alegrías, de aí que non algunhas delas declinaron presentarse. E por respecto, ademais, pois nada máis que engadir o que xa se dixo con respecto a este proceso. Moitas gracias, señor Cao. Pasamos entón á votación. Votos a favor da adxudicación. Abstencións. Votos en contra. Queda pois aprobado e pasamos ao seguinte punto. A aprobación inicial se procede da segunda modificación de relación de postos de traballo do Concello vinculado co orzamento 2026. Ten a palabra o señor Cao. Sí, bueno, como vostedes coñecen, a relación de postos de traballo é un documento vivo e dinámico que ten a capacidade de adaptarse ás novas circunstancias ou feitos que afectan á realidade que recolle e que ao longo do ano precisa de modificacións e adaptacións para reflexar e recoller as necesidades reais dos postos de traballo. Tal e como se informou na comisión informativa e como consta na proposta, este expediente o que propón é a supresión da praza código 3020704 de oficios varios vixiante e basureiro, na actualidade Valeira por subligación do titular, e así mesmo a creación da praza código 3020705 de conductor palista da unidade de bacheo que responda ás necesidades reais do servicio. Reseñar que estas modificacións contaron coa aceptación plena dos representantes dos traballadores na Mesa Xeral de Negociación. Igualmente, no expediente contan cos informes favorables de Secretaría de Intervención. Asimismo, tamén consta no anexo da proposta a nova ficha de funcións do posto de traballo código 3020705 e tamén o informe de impacto económico desta modificación. En consecuencia, propoño ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación da relación de postos de traballo vinculada ao orzamento 2026 nos termos sinalados nesta proposta e no seu anexo. Segundo, someter a exposición pública o acordo de modificación da RPT durante 20 días hábiles previo anuncio no BOP de Pontevedra. Transcurrido de bandito prazo, a aprobación elevarase a definitiva se non se formulasen reclamacións, suxestións ou alegacións. En caso contrario, a relación de postos de traballo deberá ser obxecto de aprobación definitiva previa resolución das reclamacións, suxestións ou obligacións presentadas. E terceiro, unha vez aprobada definitivamente da modificación da relación de postos de traballo, remitirase copia aos órganos competentes da Administración Xeral do Estado e da Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia, dentro do prazo de 30 días e será publicada íntegramente no Boletín Oficial da provincia. De momento, nada máis. Moitas gracias, señor Cao. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, pois nos estamos de acordo, parecenos unha boa proposta que trae aquí, porque efectivamente, como vostede nomeou, pois a praza que se vai a suprimir pois é unha praza xa moi antigua, vixiante basureiro, que agora xa non ten sentido nesta RPT. Bueno, aínda que dende que vostedes veñen traendo estas modificacións da RPT,
o Partido Socialista sempre defendeu, en casi todas votamos en contra, de que era preciso facer unha acometida da RPT no seu conxunto para traelo todo. Sí que entendemos que esta praza non ten sentido seguir manténdoa durante máis tempo, polo tanto, nós tamén vamos a votar a favor desta supresión desta praza e a creación dunha nova que seguro vai a ser máis axeitada para a prestación do servizo. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, tal como dixo o concelleiro de persoal, esta plaza é unha plaza que existía cunha categoría de vixiante basureiro, era unha persona que estaba desde o cierro do basureiro da Picaraña asignada á Concellería de Bacheo, de Vías e Obras, pero tamén é certo que hai que decir e aclarar para o vecindario de que era unha plaza que non se podía cambiar hasta que esta persoa se xubilara, e esta persoa xubilouse anticipadamente o pasado 31 de decembro, a pesar que a súa xubilación era para este mes de marzo. Desde aquí agradecimiento ao seu traballo, a dedicación e a todo o persoal que pasou desde logo por esta concellería. E o que si facemos agora é normalizar, regular e por a plaza realmente como ten que ser, que en este caso é a creación do posto de condutor palista, e o que facemos este goberno desde o inicio, desde o mandato, é ir regularizando, pois desde logo, aos traballadores e as traballadoras, que tamén é moi importante recordar que este goberno foi o que recuperou e puxo un valor pois os traballos municipais dos servicios públicos, creando brigadas de vías e obras para o arranxo das aceras e diferentes traballos, millora e reforzamento da unidade de bacheo, millora e creación dunha nova plaza de electricista e millora e creación de novas plazas de servicios varios. Isto é creer no servicio público. Isto é creer nas necesidades que ten un concello e que, desde logo, necesitamos persoal público para realizar moitos traballos que con empresas privadas nos saldrían moi costosos e que era unha práctica habitual dos gobernos anteriores de recurrir. Iso é unha realidade. Isto non é que se diga aquí por decir. Co cal, hemos creado unha serie de plazas donde o pasado mes de agosto incorporáronse dúas plazas de condutores palistas con unha particularidade que é moi importante. Condutor palista pode ser tanto condutor como ten que, en este caso, ter a especialidade de saber traballar con unha retroexcavadora que é tan importante en este concello, que tamén é moi importante, recordando ahora, cando formamos parte deste goberno, a retroexcavadora, as dúas existentes, estaban arrinconadas, apalancadas e, desde logo, sin uso no parque móvil. É unha realidade. Vostedes facían e iban ás empresas privadas. Nós entendemos que se temos a maquinaria, temos o persoal, podemos optimizar recursos, podemos abaratar costes e, desde logo, podemos dar un servicio ao momento aos veciños e as veciñas. Co cal, a colaboración que ten este goberno entre concellerías é plena, rematou o 31 de decembro esta persoa que se presubilou, traemos ahora mesmo xa esta modificación e cando dentro duns meses podrá perfectamente incorporarse un condutor palista que tanta necesidade ten este concello. Nada máis. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Gouzó. Ben, grazas, presidenta. Parecía que non iba a dar moito este punto, pero ao final vai a dar. Bueno, nos en calquera caso, como en calquera modificación da RPT, pois sempre falamos de tres cuestións, non? Sempre nos centramos en tres cuestións. Primeiro, na planificación, en que haxe unha planificación. Segundo, en que os cambios que se propoñan sexan justificados. E terceiro, fundamental, que sexan cambios consensuados e negociados coa representación sindical deste concello. Neste caso, o cambio é justificado, non temos problema en recoñecelo, é evidente que o cambio é justificado. Foi tratado na mesa xeral de negociación e respaldado con ampla maioría, e no que non podemos estar de acordo na planificación, porque estamos falando de unha nova modificación da RPT, cando o que vimos dicindo, o que vimos pedindo en hai moito tempo, tanto dende o BNG como outras forzas políticas, como tamén, sobre todo, a representación sindical das traballadoras e traballadores deste Concello, é que se faga unha valoración global e ordenada, e para iso é preciso que haxa unha visión xeral, non? Iso é o que vimos reclamando dende hai moito tempo, vimos reclamando tamén a representación sindical. É certo que sabemos que están niso,
estamos trabajando en ello, non? Que decía aquel famoso presidente, pero bueno, a día de hoxe estamos falando de que hai unha nova modificación sin que haxe esa valoración global, non? E dicía que vai a dar para bastante, bueno, para moito, vai a dar para 30 segundos máis porque o señor González Carrera facíanos unha explicación moi pedagóxica do que é un condutor palista, é dicir, un condutor que tamén ten que saber andar coa pala, coa retroexcavadora que vostede facía, non? Que vostede facía mención. Claro, e entón, se é un condutor que ten que saber andar cunha pala, o normal é que cando se lle fai un exame se vexan as súas capacidades para andar cunha pala e non cun camión de bombeiros como pasou en outros procesos selectivos recentes neste concello, non? Polo tanto, bueno, simplemente a modo anecdótico, pero en calquera caso hai que ser coherentes, non, co que decimos e que despois co que realmente pasa na realidade. Nós tamén somos coherentes, é dicir, estamos de acordo con esta modificación, pero o noso voto vai a ser a abstención porque seguimos insistindo en que é necesario a planificación e non somos coherentes o que viñamos manifestando e manifestamos que mentras non este feita esa valoración global non está cumprida esa demanda da representación sindical e, por lo tanto, por iso vai a ser a nosa abstención, insistindo en que estamos de acordo en que o cambio neste caso está justificado. Moitas gracias, señor Bouzón. Por alusións. Sí, No, solo me gustaría, o señor Bozó, que non son alusións, pero vostede dixo un feito que ten que explicar a realidade completa. Vostedes criticaron no seu momento o que usted acaba de dicir de que fixeron a prueba a través duns bombeiros, pero debe dicir a ciudadanía, aos veciños, que en este concello non existían máis condutores que os propios bombeiros, porque vostedes habían eliminado as plazas e non existían condutores en ese momento en activo. Co cal, que lle quero dicir con todo isto? Ou non tiñan a capacitación, quero dicir, o de fijo ou de indefinido, para poder estar en ese xurado. Pero sabe perfectamente que se fixo con un camión de alumbrado, que se fixo as pruebas como se fixeron. Co cal, non volvan a facer o que fixeron no seu momento, lícito, legítimo, respetable, pero non o vou a compartir de dicir de que un condutor non podía estar facendo unha baremación un condutor bombeiro. Sí, pode facela porque ten a capacitación profesional de condutor bombeiro. Só era esa aclaración, nada máis. Moitas gracias. Ben. Sí. No, simplemente... No, pero a señora Fernández tamén quere intervir. Señor Carrera, a súa segunda parte da primeira intervención sobraba, porque estaba moi ben a explicación que vostede deu, que efectivamente por iso lle decía o concelleiro de persoal que é unha boa modificación a que se plantexa aquí, porque é necesaria ademais unha plaza que xa non existe, evidentemente non ten sentido agardar un pouco máis a facer unha modificación conxunta, polo tanto moi ben traído, para nós está ben. E con esta explicación era suficiente. Recuperación dos servizos públicos, señor González Carrera, só lle teño que decir privatización de desbroces e podas, nada máis. Pasamos a votación. Votos a favor? Perdón. Moi brevemente, en todo caso. Simplemente por matizar as palabras do señor González Carrera, se non vou entrar máis no asunto, pero sí que nesto acaba de sinalar o señor González Carrera, nos non puxemos en dúbida en ningún momento, e quede claro, non puxemos en dúbida que non estivese o persoal capacitado para facer esta valoración. Non puxemos en dúbida en ningún momento. O que puxemos en dúbida foi que para ser palista se fagan a proba nun camión de bombeiros. Foi o único que puxemos en dúbida. Para nada o tribunal, que son traballadores deste concello, traballadores que dan todo de sí día a día para sacar este concello adiante, os servizos públicos como o caso de emerxencias, nada máis. Moitas gracias. Pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a adhesión ao convenio coa Comunidade Autónoma de Galicia para a convocatoria de desenvolvemento de procesos selectivos
para a Policía Local e auxiliares. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, gracias. Este punto, como ben se dixo, adhesión ao convenio coa Comunidade Autónoma de Galicia para a convocatoria no desenvolvemento dos procesos selectivos para a Policía Local e auxiliares é un convenio existente no momento que existía coa Academia Galega de Seguridade e que caducou e procede a súa renovación e propomos ao Pleno da Corporación Municipal presentar este novo convenio para os procesos selectivos donde se fan da Policía Local e auxiliares, é dicir, é un proceso que fan casi todos os concellos de Galicia. As grandes ciudades resérvanse moitos facerles eses propios procesos, pero en este caso, nós entendemos que é máis ágil e, desde logo, é un proceso que nos dá as facilidades cando aprobamos a oferta de empleo público, decir cantos asentes ofrecemos para que cubran esas plazas e, como en este ano, tamén é importante decir aos veciños e a veciñas que hemos feito a proposta da totalidade das plazas vacantes, que son 4 plazas vacantes de asentes de Policía Local. Nada máis. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra a señora Fernández, señor Pérez Prego. Neste punto tampouco hai moito que dicir, é un contrato que estaba xa plantexado e que xa se viña facendo así, é un proceso que a todo mundo nos dá garantías e, por tanto, nos vamos a votar favorablemente. Xa que este turno vai a ser pequeno, a aproveitar, señor González Carrera, vexo que está, neste punto toca de falar, vexo que está moi falador, normalmente se dirixa a nós como que vamos a desaparecer nas próximas eleccións. Creo que vostede últimamente debe falar, porque tamén se acerca as eleccións do ano que ven e ten medo que igual a usted tamén lle pase factura estar nun goberno de coalición, non? Yo decimos tamén por experiencia propia, non? Pero nada máis, só a modo de anécdota, non? O sea, que siga sacando a cabeza así bastante, como fai, que igual é capaz de contrarrestar algo. Nada, moitas gracias. Moi ben, Bárbara. Ten a palabra o señor Bouzón. Sí, brevemente tamén, porque estamos de acordo con esta adhesión. O que sí que é certo é que non vai resolver o problema de fondo que hai neste servizo, e ademais un problema de fondo que o señor González Carrera manifestaba moi vehementemente cando estaba na oposición, que era a situación da policía local, non? O señor González Carrera sempre facía a causa, non? De cando había unha patrulla unipersoal, de cando non se cubrían os turnos con efectivos. Efectivamente, o que está pasando a día de hoxe. Por lo tanto, non se trata do debate de hoxe, o convenio é positivo, e en calquera caso agardamos que con esas cuestións que tamén vostede mencionou se resolva dunha vez por todas a situación que hai na policía local, principalmente de falta de efectivos, pero tamén outras que sabemos que existen e que se corrixen con xestión, con adicación, e que, por lo tanto, agardamos que canto antes estean corrixidas, porque será positivo para as veciñas e veciños e, en xeral, para a seguridade do noso pobo. Nada máis por agora. Moitas gracias, señor Bouzón. Señor González Carrera. Sí, menos mal que non iban a dicir nada. Pero, mire, señor Prego, é lícito que vostede dice tamén, o cal o tempo dirá. Señor Bouzón, hai unha gran diferencia entre a policía local que había no goberno que vostedes presidiron, porque o Bloque presidiu durante 8 anos, e hai unha gran diferencia entre a policía actual. En medios humanos, comparto con vostede, porque sabe que os concellos pequenos incorporamos asentes e despois eles por melloras de calidade, por mellores de cercanía, por diferentes circunstancias se van. Ahora, que me veña vostede a decir que son mesmos casos. Antes había unha policía que estaba a facturar. Digo yo así, digo yo máis alto, sí, madre mía, efectivamente, a facturar, que tan pronto paraban veciños se estaban quitando a foto e escapaban. Sabe que vostede, eu creo que non o dixo conscientemente, cando dixo, botamos en falta xestión, xa non me acordo cal foi outra que dixo, xestión de que? Da miña? Da miña? Non me nombrou. Xestión e dedicación.
si algo temos este goberno é xestión e dedicación. Cada un que quita os seus criterios, porque aquí, desde logo, falar non costa nada. Pero que si está claro é que hai un cambio da policía, cercanía, escoitar, solucionar, estar donde corresponde. Cometen errores ou a mellor non están como deberíamos en certos momentos, por suposto, e asumo eu como responsable político. Pero hai unha gran diferencia. Coordinación coa Garda Civil, coordinación con todos os tipos de convenios deste Concello, coordinación con todos os corpos de seguridade. Esa é a gran diferencia que existe da policía, que vostedes creen en ese modelo e no modelo que queremos nós. O tempo dirá para o ano que ven, nada máis. Moitas gracias. Perdón, que non sabía que xa nos tocaba. Como dicía o señor Bouzá, ao final, ese punto vai a ter tela, non? Quero dicir, home, que diga que nós estábamos no goberno a facturar, home, iso é estar dicindo que os funcionarios públicos, por facer cumplir a lei, facturan. Home, me parece un pouco desafortunadas, al menos as declaracións. Me parece un pouco desafortunadas e debería retiralas, non? Salvo que vostede este dicindo implícitamente que agora en Pontevedra se pode facer o que queira cada un, incumplir a legislación en régimen de circulación vial, que non anda longe deso, o caos que hai no centro entrando por direccións prohibidas, etc. Pídolle que rectifique, nós non estábamos aquí a facturar, eu a policía non a considero, iso é como cando nos multan tráfico por velocidade, decimos, menudos elementos, home, as señales están para respetalas, e cando unha se incumple, pois terá que asumir que as incumpliu, é así de sinxelo, e terá que pagar a correspondente multa por incumplilas. Entonces, decir que nós estábamos aquí a recaudar, non, nós ao mellor que nos metíamos era no traballo que facía a Policía Local a hora de facer cumplir a legislación vixente que ten que cumplir. E vostede, non sei, penso que foi un lazo se non quixo decir que agora vostedes o que lles dicen a Policía Local é que, oye, deixa facer, mira para outro lado, e si tal, cada un que se apañe como poida. Nada máis. Moitas grazas. Gracias. Señor Bouzó. Sí, pois nesa mesma liña ia intervireu, non? Esas desafortunadas intervencións das que dixo que a policía estaba a facturar. Que pasa? Que a policía non son profesionais? Que están a mandado dos políticos? Que as sancións, si se poñen, é sin que haxa infraccións? Eu entendo que goberne quen goberne, se hai unha sanción é porque hai unha infracción. Non creo que nin na nosa época, nin na súa época, a Policía Local sancione a alguén que non comete unha infracción. Se o que está dicindo é que había un exceso de vigilancia ou que había un exceso de seguridade, bueno, pois non sei, eu entendo que a seguridade nunca é excesiva. En todo caso, pode preguntarlle ás nais e pais, ás familias, que cada día están no centro urbano e que ven pasar coches a velocidades temerarias para a zona na que están e que ven atravesar os coches polo centro urbano. A pesar de que vostedes instalaron unhas cámaras que ian a ser a solución a todo. Por certo, temos pedido acceso a esa a relación de infraccións, a relación de sancións que se puxeron, non a temos ainda a día de hoxe, entendo que porque leva o seu tempo, entendo que serán moitas as infraccións detectadas a vista do caos que hai de coches cruzando as prazas en todo momento. Entón, claro, vostedes instalaron esas cámaras que ian a corrixir todos os males e resulta que os que estaban a facturar eran os do goberno anterior, non? Eu, claro, aquí hai algo que non me cadra, pero en todo caso, como vostedes está moi refraneiro, din que onde hai papéis calan barbas. Entón, podremos vir aquí e comparar cifras, comparar datos, entón veremos si vostedes están acertados. Aquí, en calquera caso, e remato, o importante é que as veciñas e veciños teñan seguridade, que as veciñas e veciños podan moverse por Pontareas con seguridade, sin ter que estar con carriños de bebés ou con cadeiras de rodas, esquivando coches en riba das beirarrúas, tendo cuidado cos nenos porque pasan a toda velocidade coches atravesando zonas peonís, etc. Polo tanto, creo que non foi boa decisión a súa entrar nesta cuestión, porque neste sentido hai demasiada inseguridade no centro urbano como para que vostede presuma de que a situación é idónea. Nada máis.
Moitas gracias, señor Bouzón. Para remate, turno de réplica e peche, ten a palabra o señor González Carrero. Sí, gracias, presidenta. A verdade é que o punto non ten nada que ver, pero, señor Prego, me ratifico no dito. Digo para que sepa como vou, vale? Señor Prego e señor Bouzón, pero máis señor Bouzón. Mire, vostedes equivócanse ou teñen outro criterio ou teñen outra forma de entender as cousas. A policía está para informar, para educar, para cambiar condutas, pero ante todo para ser cercana. E o que quixen decir que con vostedes non era cercana. Multaban e non deixaban o papelín no coche e escapaban, porque era a orden que tiñan. Pero voulles dar un dato aos dous grupos que están agora na oposición que foron parte do goberno. Pidan vostedes acceso aos expedientes administrativos do ano 2021 e 2022. Miren quen firmaba eses expedientes o informe e quen firmaba despois a denuncia administrativa. Aí lo dejo. Aí lo dejo. Moitas gracias. Gracias. Nótase, en realidade, pois, non sei se o tempo é ocioso, que temos moito tempo xe neste pleno municipal, porque o que estábamos a debatir era simplemente a adhesión ao convenio para desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios. Desviouse o tema, é unha pena, non? Pero, bueno, pasamos a votación, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é a adhesión do Concello de Ponteareas á Rede Española de Cidades Intelixentes. Ten a palabra o señor Represas. Boas noites. A Rede Española de Cidades Intelixentes é unha asociación sen ánimo de lucro que ten como finalidade promover a xestión automática e eficiente das infraestructuras e os servicios urbanos, a innovación, a transformación digital, a sustentabilidade económica, social e ambiental das cidades, así como a mellora da calidade da vida da cidadanía. A adhesión á RECI permite ao Concello de Ponteareas integrarse nunha rede de cooperación institucional e técnica, favorecendo o intercambio de experiencias, o acceso de boas ganas prácticas e a participación en proxectos vinculados ao desenvolvemento de Smart Cities, a modernización da administración local e a prestación de servicios públicos máis eficientes e sostibles. O Concello de Ponteareas, no ámbito dos recursos humanos e medios técnicos, dispón dun Departamento Municipal de Tecnoloxías, dotado cunha asignación de 3 técnicos, o que posibilita a intervención municipal en materia de cidades intelixentes, innovación tecnolóxica e transformación digital. Así mesmo, o Concello de Ponteareas aprobou en sesión plenaria celebrada o 29 de outubro de 2024 a Estrategia Ponteareas 2030, concebida como unha folla de roteiro ante o ano 2030 para o desenvolvemento sostible do municipio, enmarcada dentro da Axenda Urbana Española e dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible da Axenda 2030 das Nacións Unidas. Neste contexto, o Concello de Ponteareas manifesta expresamente que cumpre cos requisitos establecidos no artigo 48 da Normativa de Funcionamento e Organización da Rede Española de Cidades Intelixentes, RECI, para a súa adhesión, comprometéndose a respetar os seus fins, principios de actuación e normas internas de funcionamento. De conformidade coa normativa de réximen local e cos estatutos da RECI, corresponde ao Pleno da Corporación acordar a adhesión á demandita rede, así como a designación da persoa representante do Concello ante a mesma. Por todo o exposto, proponse o Pleno do Concello de Ponteareas a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a adhesión do Concello de Ponteareas á Rede Española de Cidades Intelixentes, aceptando os seus estatutos, fins e normas de funcionamento. Segundo, facer constar expresamente que o Concello de Ponteareas cumpre cos requisitos establecidos no artigo 48 da Normativa de Funcionamento e a Organización da Rede Española de Cidades Intelixentes, para a adhesión da mesma. Terceiro, nomear a alcaldesa presidenta do Concello de Ponteareas como representante do Concello ante a Rede Española de Cidades Intelixentes coas facultades necesarias para actuar no seu nome dentro do ámbito da demandita rede. Cuarto, autorizar a alcaldesa presidenta para a firma de cuantos documentos, convenios, acordos ou instrumentos jurídicos resulten necesarios ou convenientes para facer a efectiva adhesión do Concello de Ponteareas á RECI, así como o desenvolvemento e execución das actuacións derivadas da mesma,
E quinto, dar traslado do presente acordo á Rede Española de Cidades Intelixentes, así como aos servicios municipais correspondentes. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Montes. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, pois, bueno, como xa explicou o concelleiro, que era a Rede Española de Cidades Intelixentes, pois que é un bo proxecto adherirse aquí para, bueno, para desenvolvernos como cidade nas novas tecnoloxías. Pero, bueno, que é curioso que vostede diga aquí que está dotado o Departamento de Tecnoloxías con unha asignación de 3 técnicos. Home, me gustaría saber onde están os tres técnicos, que o mellor mo pode contestar. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Soaje, ten a palabra a señora Fernández. Ben, Pontareas, como outros moitos concellos, precisa relacionarse con outras administracións locais para intercambiar experiencias e programas innovadores que podan dar solución a problemas complexos que nos están surdindo na actualidade. A parte de estamos nunha sociedade completamente que muda, a diario, que precisa adaptarse a novas normativas, sobre todo que impulsan a transformación dos entornos urbanos para facelos máis eficientes, máis sostibles e tamén máis amables para as persoas. Este avance é evidente que debe ir asociado coa intelixencia urbana cun obxectivo claro, que é a búsqueda do benestar da cidadanía. Polo tanto, pensamos que vai a ser positivo para Pontareas pertencer a unha rede de cidades onde se poidan poñer en común proxectos innovadores que, gracias á aplicación da tecnoloxía, vayan a mellorar os servizos públicos e tamén fagan da nosa vila un lugar máis sostible. Un dos obxectivos que ten esta rede é promover a participación cidadán na toma de decisións. Esperamos, polo tanto, que sexa para vostedes un compromiso firme que a participación de toda a veciñanza para escoitalas situando as persoas no centro das políticas que vostedes pensan implementar a nivel urbano. Así que imos a votar a favor desta iniciativa e tan só esperamos que desta cooperación con outras localidades haya proxectos de interese para Pontareas que podan mellorar os servizos públicos en beneficio de todas e todos nós. Muchísimas gracias, señora Fernández. Ten a palabra. Pasamos entón a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Moitas gracias. Como teñen notificado a través do correo electrónico, queremos propoñer a inclusión dun punto na orde do día. O motivo é desestimar o recurso de reposición interposto por Óbolo contra o acordo do Pleno do Concello onde se impuña unha multa para a xustificación da urxencia. Ten a palabra o señor Represas. A xustificación da urxencia ven motivada por a necesidade de pechar a resolución da sanción e poder garantizar, sobre todo, na parte xurídica, que todo este correctamente para futuros litixios que eu creo que sí que acontecerán. Necesitamos ter toda a documentación atada, todo o procedimento tramitado perfectamente. Por iso queremos traerlo aprobado canto antes para evitar calquer demora que despois se nos poda achagar por retraso na súa tramitación. Moitas grazas. Votos a favor da urxencia. Queda aprobado por unanimidade. Entón pasamos á explicación do punto. Ten a palabra o señor Represas. O que se trae aquí é no pasado mes, digo erróneamente as datas, a finales do pasado ano o Pleno decidiu impoñer unha sanción á empresa Óbolo, que é a empresa que prestou hasta fai poucas semanas o servicio de axuda no fogar no noso Concello por retrasos no cumprimento do contrato, das condicións que impuñan o contrato de servizos. Ben,
Esa tramitación da sanción lévase en dúas fases, digamos. A primeira fase apróbase unha proposta inicial de sanción que despois a empresa, neste caso Óbolo, pois ten 10 días hábiles para alegar calquera cuestión que considere, e despois, unha vez pasado ese período de alegacións, pois traise ao pleno a aprobación definitiva desa sanción e despois faise efectiva. Sorprende que a empresa Óbolo, no período de alegación, a proposta de sanción que este órgano plenario acordou non presentou ningunha alegación á proposta de sanción inicial que se lle fixo. E agora sí que recibimos un recurso administrativo, é dicir, non é un recurso por vía judicial, sino que ainda sigue o trámite administrativo interno neste Concello, que quere reclamar, digámoslo dunhas palabras moi sinxelas, pois que os motivos polo que se sancionaron a empresa Óbolo pois non están xustificados e, por tanto, a sanción non pode aplicarse. O que traemos aquí, para clarificar a situación, é un novo informe se solicitou ao Servicio de Traballo Social e a Coordinadora da Área de Benestar Social que informe sobre se procede ou non, e a súa vez tamén os servizos xurídicos do Concello emiten un informe. Ambas partes consideran que para nada está justificado retrotraer a sanción de Óbolo, sino que está plenamente justificado a sanción imposta. Por lo tanto, o que se propón é desestimar, bueno, en primeiro lugar, por un trámite formal, é admitir a trámite ese recurso, e como segundo punto é desestimar ese recurso. Independentemente diso, o Goberno xa fixo efectiva a sanción imposta, que supera os 20.000 euros, a través do desconto na factura correspondente. Eso xa está efectivo, xa está cobrado, inda que había opción de ir sobre a garantía, pero, bueno, decidimos, como expliquei antes, canto antes acometer a sanción. Por tanto, o que traemos aquí é a desestimación do recurso presentado por Óbolo, que non está de acordo coa sanción imposta, nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Sí, bueno, non vamos a tratar de reproducir xa toda a historia de Óbolo. Vostedes saben que era a nosa posición. Nos entendíamos xa que naqueles momentos había incumplimentos máis que suficientes, non xa só para a sanción, sino para que se produxese a restricción do contrato, que era o que finalmente se produxe, e, polo tanto, creemos que Óbolo non está en disposición de falar de cumprimentos en este Concello despois de toda a súa negra historia que tuvo aquí nos escasos meses que estivo operando en este Concello. Pero agora nada máis. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Ten a palabra o señor Bou. Sí, tamén moi brevemente dicía o señor Francisco Jesús que lle sorprendía que non presentaran alegacións. Home, que era unha bicoca, que decir, tiñan motivos máis que suficientes para que lle rescindiran o contrato, aplican unha penalidade de 22.000 euros, ostras, como a presentar alegacións, non? Estaban ante a oportunidade da súa vida. Simplemente, pois, cando tiñan motivos máis que suficientes para rescindir o contrato, tal como establecían os pregos desa concesión, vostedes simplemente pois, decidiron facerlle unhas cóxegas para calquera persoa. 22.000 euros pois, é unha contía pois, moi elevada, pero para unha empresa destas características, pois, 22.000 euros por incumprir un contrato, pois, efectivamente, son cóxegas, non? Nos, en todo caso, imos a votar a favor desta cuestión, e o que sí queremos, como facemos e faremos en cada unha das intervencións que teñan lugar relativas a esta loita que emprenderon as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar para reclamar unhas condicións de traballo dignas e un servizo digno ás veciñas e veciñas, para agradecerlles inmensamente a súa loita, a súa dignidade, que foi o que conseguiu que este servizo de axuda no fogar vai a prestarse de mellor maneira para as traballadoras e traballadores, perdón, para as veciñas e veciños, e, sobre todo, con mellores condicións para as traballadoras e traballadores. Nada máis. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da proposta. Queda aprobado por unanimidade.
Os seguintes puntos son os puntos 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 22, 23, 24, 25, 26 e 27 por deferencia a non asistencia do concelleiro Manuel Ucha e o pospoñemos para o día que veña e asista ao pleno da Corporación Municipal. Agora pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é o 15, moción presentada polo Grupo Municipal do BNG en data 16 de febreiro relativa á promoción e igualdade e reforzo do CIM, e se non lles importa tamén tratamos o punto 19, que é a moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista relativa ao 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, e todos os grupos teñen 4 minutos. Hola. Pensei que non se me escoitaba, perdón. Boa tarde. As portas do 8 de marzo, data na que o feminismo sae ás rúas, dende o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, queremos insistir na necesidade de respostar ao rearmamento do machismo e o avance dos movementos totalitaristas con máis feminismo e máis igualdade. Atopámonos nun momento no que a situación das mulleres galegas está marcada por unha enorme desigualdade en moitos ámbitos, no que compre remarcar o ámbito socioeconómico e laboral, así como se ve ameazada os nosos dereitos sexuais e reproductivos. Do mesmo xeito, vemos como as políticas públicas contribúen a precarizar os servizos ampliamente feminizados, como, por exemplo, o Servizo de Axuda no Fogar, e se privatizan servicios especialmente dedicados á loita contra a violencia machista, como, por exemplo, os CIN móviles e os centros de crises 24 horas para mulleres vítimas de violencia sexual. No eido sociolaboral, atopamos tímidos avances nos indicadores que se deben máis ao empeoramento das condicións dos homes que ao avance das condicións das mulleres. Segue existindo un maior número de mulleres desempregadas que de homes. A taxa de actividade feminina segue por debaixo da masculina. Ocorre o mesmo cos indicadores, por exemplo, de temporalidade e de precariedade laboral, que seguen castigando as mulleres. Situación esta que se agudiza na vellez cunha fenda salarial aínda maior no que as pensións se refire. Ao mesmo tempo, compre lembrar que neste período político máis recente estivo marcado por novas denuncias públicas de violencia machista en ámbitos como o político e o cultural, e que no pasado ano 2025 hubo un incremento dos feminicidios sen ningunha actuación extraordinaria por parte dos poderes públicos. Atopámonos, pois, ante unha situación complexa multifactorial que precisa do esforzo de todas para impulsar novas ferramentas públicas e institucionais. Motivo polo cal, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a aprobación do Pleno deste Concello a adopción dos seguintes acordos. Que a Corporación Municipal do Concello de Pontareas reafirme o seu compromiso coa loita feminista e o seu apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego neste 8 de marzo de 2026. Reclamar á Xunta de Galiza a promoción dun acordo de país para a creación dun Instituto Galego de Mulleres como organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de xeito transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política de Galiza. Instar a Xunta a impulsar un novo marco regulamentario orzamentario e que contribúa ao financiamento dos centros de información á muller, impulsar a fixación de rateos mínimos do persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal obrigatorio. Instar ao Concello de Pontareas que atenda as necesidades de persoal do CIN levando a cabo a cobertura das baixas polo menos de aqueles profesionais imprescindibles para o normal funcionamento do servizo. Nada máis. Moitas gracias, señora Armida. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Ben, vivimos un momento decisivo, grandes cambios ideolóxicos, mediáticos, en as formas de relacionarnos impulsados ou acelerados por las redes sociais e os medios de comunicación pois están a transformar a nosa convivencia. En España, a ultradereita xa non se limita ás redes sociais, sino que está gobernando o que constitúe unha amenaza directa
para os nosos dereitos. A socialización que atopan hoxe as nenas e adolescentes nas redes sociais están encamiñadas cara a modelos de feminidade que criamos a superados e se orientan a roles nos que as mulleres só tiñan un espazo posible, que era o espazo privado, o espazo doméstico e dos coidados. Os contidos pornográficos e plataformas como OnlyFans tratan as mulleres como mercadoría e, polo tanto, estamos ante un retroceso que, se non se aborda, se consolidará. A coeducación ten que producirse tamén no espazo digital. Debemos reafirmar con claridade, sobre todo nestas datas, na celebración do 8 de marzo, o noso compromiso coa axenda feminista, unha axenda que xa se está desenvolvendo con grandes avances como o impulso e a renovación do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, que por primeira vez inclúe medidas específicas contra a violencia digital e pon o acento no acoso que sofren as mulleres nas redes sociais. Ou tamén o proxecto de lei contra a violencia vicaria, fundamental para protexer a nenos e nenas das formas máis cruéis de violencia machista. Tamén no marco europeo se avanza nesta dirección coa Lei de Servizos Digitais. Pois ben, contra o negacionismo machista, a única estrategia que funciona é a que nos marca o feminismo. E o feminismo sempre nos dixo que a educación en igualdade de nenos e nenas, a coeducación, é clave para o futuro da nosa sociedade. Hoxe queremos reivindicala máis que nunca. Para que as nenas medren coas mesmas oportunidades e dereitos, non podemos deixar fora do foco aos nenos. A educación en novas masculinidades faise totalmente imprescindible. As mulleres non avanzaremos se os homes non camiñan tamén cara á igualdade. Por todo isto, propomos ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Impulsar no ámbito das competencias municipais políticas públicas orientadas a campañas de sensibilización dirixidas a concienciar e protexer as nenas e nenos nas redes sociais fronte a mensaxes machistas, acoso sexual, prostitución encuberta e violencia de xénero, e impulsar a planificación e o desenvolvemento de todas as políticas en materia de igualdade no ámbito municipal, especialmente mediante a creación, desenvolvemento e fortalecemento de proxectos e medidas en materia de coeducación dirixidas á erradicación dos roles e estereotipos de xénero desde idades temperás, fomentando a igualdade, a convivencia e a diversidade. Moitas gracias, señora Fernández Soaje. Ten a palabra a señora Plana. Señora alcaldesa, membros da corporación, 8 de marzo é unha data de compromiso institucional e queremos comenzar deixando algo claro, que de onde noso goberno reafirmamos o noso compromiso firme coa igualdade de dereitos entre mulleres e homes e coa loita contra calquera forma de violencia contra as mulleres. As palabras do manifesto non poden quedar solo niso, nen palabras. Como goberno municipal asumimos a responsabilidade e non só as palabras, senón a xestión diaria. Por iso o Concello organiza, con motivo desta data, dous actos conmemorativos alrededor do 8M. O primeiro será o día 3 de marzo coa representación dunha obra de teatro a cargo de Mabel Lozano. Pola mañá estará dirixida ao alumnado dos nosos centros educativos e pola tarde abrirase ao público en xeral. Apostamos pola cultura como ferramenta de sensibilización, especialmente entre a mocidade, porque educar en igualdade é previr desigualdades e violencias futuras. E o propio 8 de marzo celebraremos un acto institucional en sesión vermú no que renderemos homenaxe ás mulleres con pegada no noso Concello, mulleres que desde distintos ámbitos social, económico, cultural ou comunitario contribuíron e contribúen o desenvolvemento da nosa vila. Visibilizar referentes femininos e tamén construir igualdade e recoñecer traxectorias que ás veces quedaron en segundo plano e poñelas no lugar que merecen. Con estes actos queremos reafirmar o noso compromiso coa igualdade real e coa participación plena das mulleres na vida pública e coa construción dun municipio máis xusto, máis inclusivo e máis democrático. As dúas mocións que hoxe se debate parten dunha preocupación lexítima que é seguir avanzando en igualdade e afrontar novos retos sociais e compartimos ese obxectivo. No caso da moción presentada polo Grupo Socialista consideramos que pon o foco en cuestións que efectivamente son retos actuais, o impacto das redes sociais na mocidade, a necesidade de reforzar a coeducación e a importancia da sensibilización
desde o ámbito municipal. Son liñas de traballo que encaixan coas nosas competencias e coa labor que xa se ven desenvolvendo desde este Concello. Por iso, anunciaremos o noso voto favorable. No caso da moción presentada polo NG, debemos ser claros. Aínda compartindo a defensa da igualdade, non podemos apoiar un texto que introduce un marco de confrontación política entre administracións e que incorpora propostas que exceden claramente as competencias municipais deste pleno. O 8 de marzo debe servir para unir, non para trasladar debates estruturais alleos ao ámbito local, nin para sinalar a outras institucións desde unha posición partidista. Como Goberno, entendemos que o noso deber é centrarnos en garantir servizos eficaces, en mellorar a atención ás mulleres e en actuar con responsabilidade sobre aquilo que depende directamente deste Concello. O Centro de Información á Muller é un servicio esencial que seguirá sendo unha prioridade. As necesidades que existan deben analizarse con criterios técnicos, organizativos e orzamentarios e abordarse con rigor, non desde o titular político. Defendemos unha igualdade que se construe con políticas útiles, prevención, educación en valores, apoio ás mulleres en situación de vulnerabilidade, impulso ao emprego e a conciliación. E tamén implicando aos homes neste cambio social necesario. España conta hoxe cun marco legal bastante avanzado en materia de igualdade e loita contra a violencia de xénero. O reto agora é aplicar ben estas ferramentas, coordinar institucións e actuar con serenidade e eficacia. Este Concello vai seguir traballando nesa liña, sen confrontación, sen apropiacións ideolóxicas, pero con firmeza. Por todo isto, votaremos a favor da moción do Grupo Socialista por considerar que se centran en actuacións municipais concretas e útiles e votaremos en contra da moción do BNG por non compartir o seu enfoque no seu alcance competencial. O noso compromiso coa igualdade é claro e seguirá sendo unha prioridade deste Goberno. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Plana. Ten a palabra a señora Armida. Boas. Visto que non están de acordo con a nosa moción, igual me pode usted contestar cal é a confrontación política que temos na nosa moción, que ainda non me quedou clara. E respecto a que non compete a este órgano a petición a outras administracións, ainda vostedes fixeron un acto fai pouco vendendo os fondos sociais que correspondían a outras administracións, que, por certo, correspondía máis ben a administración europea e incluso estatal, e trouxeron aquí un consellero como se solo fora competencia da Xunta eses fondos, non? Entón, vostedes son os primeiros que fixeron un acto defendendo que temos que pedir a outras administracións para ter mellores recursos na administración local, non? Isto é o que leva a nosa moción, instar a Xunta que mellorar os recursos municipais. Na moción que traemos, que ten que ver co 8M, o que estamos aquí defendendo é a loita das mulleres ante a explotación e indiferencia hacia a nosa propia vida e dignidade. O recoñecemento ás nosas predecesoras que a través de folgas e protestas defenderon o noso dereito a un traballo digno e en igualdade de condicións cos nosos compañeiros. O dereito a decidir mediante o voto sobre as cuestións que nos afectan a todas como sociedade. E o feito de que vostede máis eu hoxe podamos estar aquí debatendo neste órgano de representación. Mulleres que loitaron contra todo tipo de violencias que levamos sufrindo ao longo da historia. Falando de este tipo de violencias, que é unha cousa que tamén nos compete municipalmente e que por iso traemos na moción o tema do CIN, aparecía o pasado 17 unha nova na prensa na que falaba que na provincia de Pontevedra temos 2000 mulleres que están baixo protección policial por violencia de xénero. O primeiro posto ocupa o Concello de Vigo e fíxense, o segundo o Concello de Pontareas, con 92 casos activos. Sen embargo, cando eu lle preguntei a propósito do 25N por que levaba este Concello case ano e medio sen psicóloga no CIN, non só quixo enganar os veciños dicindo que si había, cando o que pasaba é que acababan vostedes fai un escaso mes de contratar unha asistencia técnica de 10 horas, senón que dixo vostede que tiñan un psicólogo. Debería vostede pasarse un pouquiño máis polo servicio porque nen siquiera é psicólogo que é psicóloga, non? Recomendámoslle que, como vostede dixo, que non se queden os feitos en verbas, e que, como concelleira, en vez de facer tantos vídeos, preocúpese pola xestión dos servicios municipais. Dende o BNG seguiremos pedindo respeto ás vítimas e responsabilidade das actuacións públicas. Nada máis polo de agora. Moitas gracias, señora Armida. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Bueno, en primeiro lugar, agradecer ao Goberno o apoio á moción que presentamos hoxe aquí, que, bueno, unha moción construtiva, onde pretendemos iso, que todos xuntos afirmemos pois que temos que traballar nun sentido concreto, non? Como todos sabemos, pois os
os nosos adolescentes, pois, hoxe en día móvense moito nas redes sociais e todo isto trouxe un problema moi grave que non existía fai moitos anos e que hoxe en día sí. E como non, pois o machismo aí tamén ten a súa parcela e, por suposto, moi importante, non? Por lo tanto, agradecer ao Concello e ao Goberno que acepte estas propostas do Partido Socialista e, bueno, lamentar que rechace as do BNG, o PSOE vai a apoiar as propostas do BNG porque entendemos non existe unha confrontación ou nós non o percibimos así. O BNG solicita, por exemplo, a creación do Instituto Galego das Mulleres, pois iso é competencia da Xunta de Galicia, non? Se nós creemos dende o Concello que ese instituto pode favorecer as nosas mulleres, pois creo que tamén é positivo que dende aquí lle fagamos chegar á Xunta de Galicia, non? Creo que deberían reflexionar un pouco sobre iso, porque realmente eu non lle vexo confrontación. Sencillamente creo que hai competencias que efectivamente son da Xunta de Galicia. Se nós desde aquí non lle decimos que estamos interesados niso, pois non temos outro medio para facelo. Creo que tamén é importante pois que chegue a nosa preocupación ou a nosa sensibilidade deste Concello ás administracións superiores. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández Suárez. Ten a palabra a señora Plana. Bueno, ya que volvemos a hablar del tema de los psicólogos, nosotros no encontramos psicólogos que quisieran venir a trabajar en el CIN en el periodo comentado. Y entonces podemos aquí, su palabra, la mía, no tiene sentido. Ahora me toca hablar a mí, ¿vale? Entonces, creo que no es el tema, pero bueno, creo que la igualdad no se mide solo por el tono de las declaraciones, sino por la eficacia de las políticas públicas, e estamos comprometidos con as mulleres de aquí do Concello. Seguiremos traballando na educación, na prevención e na sensibilización. Manteño o comentado, dito na anterior intervención. Moitas gracias. Si queren turno de peche, por parte da señora Hermida e a señora Fernández, si queren. No, eu só quero agradecer que traballemos xuntos no eido das redes sociais, porque creo que é importante dar ese apoio ás nosas nenas e aos nosos adolescentes. Nada máis, agradecer o apoio. Moitas gracias. Nada, un pouco respostando o que vostede decía, para atopar psicólogos primeiro hai que facer unha convocatoria, non simplemente tirar dunha lista da garda dun proceso de estabilización, porque noutro pleno mostrei un listado de psicólogos que se habían presentado nesas mesmas datas a outros concellos que si fixeron a convocatoria para a cobertura da praza. Simplemente pechar dicindo que dende o Bloque Nacionalista Galego queremos recoñecer o labor de todas as que loitaron antes e lembrar que aínda queda moito camiño por recorrer e que, como decía Rosalía, eu son libre, nada pode conter a marcha dos meus pensamentos, eles son a lei que rexe o meu destino. Nada máis. Moitas gracias, señora Hermida. Por parte do Concello, do Goberno, pois en realidade manifestamos o consenso neste tipo de políticas, pero non partidistas, senón colectivas, onde todos nos atopemos cómodos. E por iso, pois, o manifesto da FEGAM, onde están recollido o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista, partidos independentes e o Partido Popular, pois o apoiamos plenamente. E, de feito, pois a propaganda que se está a facer a través da FEGAM, onde están representados os distintos partidos, estamos todos de acordo. Aí onde temos que demostrar, como antiguamente e sempre, que era por unanimidade todos os temas que tiñan que ver coa muller, non facelo de un partido, senón, pois, o máis importante é velar por o benestar da muller e, sobre todo, pois, acadar a igualdade efectiva de verdade. Aquí o que non pretendemos é precisamente politizar, nin que sexa nin abanderar, nin que sexa dun partido, nin doutro.
Vostedes presentan a moción e, lóxicamente, nós o que non queremos é polemizar. O apoio á muller demóstrase andando e tamén facendo todos o posible pois por visibilizar as mulleres que pois así o merecen e axudar e acompañar as mulleres que o necesitan. Eu creo que esa pola nosa parte, vamos, o motivo, non para poder pois non estar de acordo na defensa do feminismo, eso por suposto. Pasamos a votación. Votos a favor da proposta da moción do Bloque Nacionalista Galego. Abstencións. Votos en contra. Pasamos a votación da moción do Partido Socialista. Votos a favor. Moitas gracias. E agora, como son as 10, se queren, facemos un receso corto de 10 minutos. Sí.
reanudamos este pleno ordinario e pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é o punto 16, moción presentada polo grupo do BNG relativo ao reforzo do xulgado de instancia de Pontareas. Ten a palabra a señora Fernández. Boa tarde de novo. Ben, o Ministerio de Xustiza anunciou o pasado xaneiro a creación de 19 prazas de suíces e suízas na Galiza, 500 en todo o Estado, co obxectivo de reforzar os novos tribunais de instancia e as audiencias provinciais. Estas novas prazas judiciais destinadas a Galiza son claramente insuficientes e fican por debaixo das necesidades reais en moitos xulgados situados en grandes vilas ou que son partido judicial. Este é o caso do noso xulgado de Pontareas, que abrangue 10 concellos limítrofes nas comarcas do Condado a Paradanta, cunha poboación de máis de 53.500 habitantes. Arbo, A Cañiza, As Neves, Covelo, Crecente, Mondariz, Mondariz Balneario, Pontareas e Salvaterra de Miño. O Tribunal de Instancia de Pontareas só conta cunha sección mixta de instancia e instrucción, con 3 prazas judiciais na sección civil e de instrucción, así como oficina encargada da xestión do Rexistro Civil. As estatísticas publicadas polo Consello Xeral do Poder Judicial evidencian que dende hai anos o número de asuntos registrados polos xulgados de Pontareas, hoxe Tribunal de Instancia, excede especialmente no orde civil o límite máximo que, según o baremo que utiliza o propio Consello Xeral do Poder Judicial, pode soportar un órgano xurisdiccional destas características. Como sucede en moitos tribunais, Pontareas adoece de deficiencias en recursos humanos e tamén en medios, o que causa demoras significativas na tramitación dos procesos judiciais e nas sentenzas. Así que, con carácter xeral, comprobamos que dende 2010 ningún dos gobernos do Estado, ningún deles, crearon xulgados novos nas localidades de Galiza, o que é indicativo de unha estrategia que pasa por minimizar a xustiza nas vilas. Creemos que canto máis cerca estea a xustiza da xente, máis eficaz e áxil pode ser, e iso pasa por fortalecela e mellorala. Por todo o dito, o BNG presenta a seguinte proposta: instar ao Ministerio de Presidencia e Xustiza a incrementar os recursos do Tribunal de Instancia de Pontareas, destinando unha nova praza de suízo ou suíza á vista do volumen do traballo co que conta. Moitas grazas, señora Fernández. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Ben, pois, efectivamente, como día a señora Fernández, 500 prazas se crearon no Estado, o maior número de prazas da historia, nunca se tiñan creado tantas. Aquí, na provincia de Pontevedra, creouse unha nova praza no civil en Vigo, creouse tamén na Audiencia Provincial en Pontevedra e unha sección de violencia de xénero tamén en Pontevedra. É evidente que sabemos que estes xulgados, como moitos, tamén poderíamos falar do Porriño, por exemplo, están saturados. Tamén entendemos que sí, que se pode solicitar ao Ministerio que se dote de outra praza, pero sí que é verdade que o que fixo o Ministerio foi atender as peticións da Sala de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Por lo tanto, que sí, que se pode solicitar, por suposto, todo o que veña para Pontareas, sexa para aliviar o traballo, o volume tan inmenso de traballo que teñen, benvido sea, pero que se atenderon as necesidades no conxunto de toda España e aquí concretamente atendendo o criterio do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández Soaje. En realidade, nós como Goberno estamos completamente de acordo. De feito, remitimos unha carta ao Ministro de Presidencia, Xustiza e Relacións coas Cortes e o señor Bolaños, onde lle transmitíamos que o noso Concello quería
ter información sobre a decisión do propio Goberno do Estado de excluir o noso Concello desa recente convocatoria de creación de novas unidades xudiciais que estaban ofertando esas 500 plazas e que nós non nos sentimos beneficiados, e como explicou perfectamente a señora Fernández, nós o que queremos é este acordo trasladarlo ao Ministerio, trasladar dende aquí a demanda crucial que hai nesta comarca, porque está atendendo, como recordaba a señora Fernández, está atendendo a 10 concellos da comarca do Condado Paradanta, que suma máis de 54.000 habitantes, ou seja que eu creo que, se así o estiman, pasamos a votación, xa que estamos de acordo todos os grupos. Sí. Sí, comentar de que a Xunta de Galiza ten que ter en conta tamén que cando esperemos que se asigne esta plaza nova de Suiza, pois terá que poñer a disposición do xulgado o personal que se necesite, evidentemente, para impulsar ese traballo, personal administrativo e demais. Moitas grazas. Pois pasamos á votación. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista relativa á reparación das estradas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, nas últimas semanas, Pontareas, ao igual que o conxunto do país, sufriu un episodio meteorolóxico excepcionalmente prolongado, de choivas intensas, que provocou un deterioro significativo no firme de numerosas estradas municipais, así como en vías de titularidade de outras administracións. Esta situación está a afectar a seguridade viaria, a mobilidade da veciñanza e ao normal desenvolvemento da actividade económica e social do noso concello. O mantemento das infraestruturas viarias é unha responsabilidade compartida entre administracións, cada unha no ámbito das súas competencias. Porén, o estado actual das estradas require unha resposta coordinada, áxil e eficaz que permita actuar con urxencia ali onde sexa necesario e garantir que Pontareas conte cunhas vías seguras e en bo estado. É imprescindible que o Concello de Pontareas realice unha avaliación técnica rigorosa da situación das estradas municipais, identificando danos, prioridades e necesidades de intervención. Así mesmo, resulta fundamental solicitar a colaboración de outras administracións, Deputación de Pontevedra, Xunta de Galicia e Goberno de España, para que asuman as actuacións que lle corresponden e, ao mesmo tempo, presten apoio ao Concello naquelas da súa competencia. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista somete a consideración do Pleno esta moción para que se adopte o seguinte acordo. 1. Que o Concello de Pontareas realice con carácter urxente unha avaliación técnica integral do estado das estradas titularidade municipal, identificando danos, riscos e prioridades de actuación. 2. Que se elabore un plan de choque de reparación e mantemento das estradas municipais baseado na avaliación anterior, establecendo un calendario de intervencións e garantindo a dotación orzamentaria necesaria. 3. Que o Concello de Pontareas solicite formalmente á Deputación de Pontevedra, a Xunta de Galicia e ao Goberno de España a realización das reparacións e melloras nas vías que sexan da súa competencia e o apoio técnico e económico necesario para que o Concello poida acometer as actuacións urxentes nas vías municipais afectadas. Que se dea conta ao Pleno Municipal do avance dos traballos, tanto da avaliación como da execución do plan de choque e das colaboracións solicitadas. Moitas gracias, señora Fernández Soaje. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, gracias. A proposta moción que fai o Partido Socialista en este caso, nós vamos a apoiala, pero vamos a apoiala basada, desde logo, na necesidade, na prioridade e no traballo realizado xa, debido ás condicións meteorológicas que vivimos estes meses, unhas condicións meteorológicas que facía moitos anos que non se vivían no territorio español, por decirlo así. E o que si é certo é que os veciños e as veciñas están tendo unha sensibilidade especial, pero están sufrindo a situación de como se encontran os viais do noso concello. É importante dicir que temos máis de 500 kilómetros de viais municipais. É importante dicir que non é un problema
único exclusiva deste Concello, é un problema generalizado de todos os concellos de Galicia, das infraestructuras do Estado, que se pode mirar como están, da Comunidade Autónoma e da propia Diputación, e tamén é certo que é necesario que as administracións superiores ao Concello pois saquen líneas de axuda, líneas que sean realmente eficaces ao final, porque por experiencia propia teño que recoñecer que moitas veces cando outras administracións, e non vou a nombrar a ningunha, quitan líneas, pois a veces pois teñen un doble engaño, porque cando despois de facer un traballo laborioso, de presentar unha memoria, de buscar as facturas, de presentar todo, de justificalo, pois ao final nos dicen que non entramos porque non chegamos a tal cantidade ou porque non chegamos a esa cantidade que nos mandamos non chega tampouco pois a tanto por ciento do presuposto municipal. É dicir, é unha tomadura de pelo as administracións, en este caso a local, que é a administración máis cercana ao ciudadano, é a administración, desde logo, que escoita e que sabe das necesidades propias dos veciños e das veciñas, pero tamén quero desde aquí recoñecer e informar aos veciños e as veciñas que debido, por suerte, ao cambio que xa estamos sintindo pois meteorológico e que desde o pasado xoves pois xa estamos empezando a reparar con prioridade, mantendo desde logo esa prioridade e as necesidades, e que non deixaremos pois ningún vial ni ningún rincón do Concello de Ponteareas. E, por suposto, que pondremos todos os medios necesarios para así facelo coa Brigada Municipal de Bacheo, tal como poderon tamén ver os compañeros da Corporación, entendo, pois estes días xa que se está facendo intervencións propias no propio casco urbán, pero non é o propio casco urbán, temos que ir a esas 24 parroquias, temos que ir a eses 212 barrios que ten o Concello de Ponteareas e que para nós é unha verdadeira prioridade, co cal estamos de acordo coa proposta que aquí se fai. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Bouzó. Sí, boa noite de novo. Bueno, nos estamos de acordo en liñas xerais coa iniciativa que presenta o Grupo Socialista. Bueno, é certo que a situación empeorou coas choivas, empeorou, é dicir, xa había cuestións bueno, que estaban en mal estado, que son evidentemente froito de, bueno, pues de anos que van pasando e que ao final co uso van deteriorando estas infraestructuras, ¿no? Mencionaba agora o señor González Carrera esas actuacións que se están realizando nestes días, hoxe mesmo remataban no treito urbano da Nacional 120, non? Esa brigada municipal, pero tamén é certo que é unha cuestión que hai que ter en conta, non? E neste caso nos xa o advertimos no seu momento, e é que estamos reparando un treito urbano da Estrada Nacional 120 que acabamos de recibir a súa cesión hai escasos meses. Entón, nos dixémoslo naquel momento que o prioritario era que o goberno estatal actuase nesa estrada antes de cedela para o Concello. Bueno, non foi así e agora, pues, efectivamente, pues, ten que estar a Brigada Municipal facendo ese traballo que finalmente fixese que lo fixese, iba a ser co diñeiro das veciñas e veciños, pero neste caso, pues, mentras a Brigada Municipal ten que estar facendo ese traballo, pues, non pode estar realizando moitos outros, non? E xa por último, pues, manifestar, non? Toda a nosa colaboración, se é preciso, para detectar posibles necesidades para a creación deste plan de mellora, e tamén, pues, facer constar, non, esa coherencia, decir, bueno, pues, cando estamos no goberno e cando estamos na oposición, pues, efectivamente, pues, igual que agora chove, pues, cando outros estaban no goberno tamén chovía e tamén se estragaban as estradas por ese motivo. Mais nada por agora. Moitas gracias, señor Bouzó. Sí. Ben, pois agradecer que o Goberno acepte a moción e, bueno, que canto antes pois nos poñamos a facer todo este traballo. Efectivamente, importante que teñamos tamén as axudas, así por iso tamén o Goberno de España pois a declarou fai 10 días a Galicia como zona gravemente afectada por unha emerxencia, o que vai dar lugar a que podamos obter fondos para o que precisamos, pois, por exemplo, en infraestructuras públicas ata o 50% do custe, non?
Polo tanto, pois nada, agradecer que acepten a moción, que é totalmente construtiva para arranxar isto, que a verdade é que hoxe en día vamos polas estradas sorteando baches, mirando onde está o bache para esquivalo, é unha loucura isto. Gracias. Gracias. Sí. Sí, así é, como dice a concelleira do Partido Socialista, a señora Vanessa Fernández, pero, bueno, aí é onde antes expliquei de certas axudas como as quitan, como vostede ben dixo, no aspecto do 50% e despois a valoración, etc. Esperemos, e se vostedes poden incidir, de que no desenrolo desa circular que enviaron, que sean realmente finalistas e que cheguen ao Concello. Ahora, cando é un tema tan prioritario, cando se dice aquí que cando estaban outros gobernando, quero recordar que nos últimos 11 anos, e non o digo eu, os dicen os datos de AMEC, de meteorología, non houve unha situación similar, ni moito menos. O que pasa que é moi fácil tirar unha patada para arriba e se cae o balón pois na do veciño, pido yo que mo devolva. Pero, mire, voulle dicir unha cousa, señor Bouzón. A Nacional 120, como vostede ben dice, cedeuse este ayuntamiento porque entendíamos que era prioritario para a rehabilitación da zona do casco antigo. E así se está demostrando, que sen que a mellor hasta lle molesta de que se estean rehabilitando vivendas. Pero voulle dar o dato igual. Vai usted de Pontareas a Porriño e mire cantos acabou xa na Nacional 120, entón non era un problema só de Pontareas. Pero voulle dar outro dato xa para rematar esta cuestión, porque creo que debemos arrimar todos e ir todos a mimo carón a gran obra que fixeron ustedes aquí detrás do Concello, cando vostedes estaban gobernando a 4 meses das eleccións, que as fixeron chovendo, que abriron unhas cabias, abriron, desde logo, para meter unhas tuberías de saneamiento de aguas pluviais que están para ir a mirar no expediente da oficina técnica conforme hai tubos emendados, conforme hai tubos rotos e pegados por encima con outros, significa o seguimento que ustedes fixeron e o seguimento que fixeron a empresa que volveu a botar esa terra mollada, lama, para que nos entendan os veciños, co cal, ahora é un colchón e que hai que levantar e invertir miles de euros para subsanar iso. E así o estamos facendo catas en lugares distintos e buscando a solución. Pero tamén lle vou dar outro trato máis. Eses miles de euros ustedes que invertiron desde a rotonda detrás do Concello hacia a rotonda da Baixo, hacia a outra rotonda antigua do Migrante, a gran obra que fixeron que se está fundindo literalmente, que se está fundindo, é unha realidade. Entonces, non podemos, de verdade, que hai cosas que non hai nin por onde collelas, pero bueno, vostedes sigan dicindo que queiran, que todo o mundo sabe que esas obras as fixo o Bloque Nacionalista Galego a 4 meses das eleccións, que chegaron a por vallas e a tapar con tela verde para que non miraran para ali. Esa é a realidade, nada máis. Gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Bouzón. Sí, dende logo está moi ben que presuma según que persoas de certas cousas, non? Porque vostede fala de que o goberno do BNG tivo que actuar e facer unha obra nesa estrada, nesa rúa, fala tamén de informes da oficina técnica, e eu reto a que busque, se non facilito eu, o informe da oficina técnica que recolle por que houbo que actuar nesa rúa. E precisamente o que recolle é que houbo que actuar nesa rúa porque durante décadas os enganches foron realizados como foron realizados. E aquí neste goberno hai dúas persoas que teñen moito que ver con esta cuestión, que son a actual alcaldesa e o actual tenente de alcaldesa, porque da súa época, froito das chapuzas que se facían no subsolo da súa época e do caos urbanístico que se estaba desenvolvendo, as conexións no subsolo estaban como estaban. E por iso houbo que actuar. Así que, señor González Carrera, nesa materia, leccións súas, cero. Pasamos a votación. Votos a favor. Por unanimidade queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista relativa á falta estrutural de profesorado de pedagogía terapéutica e de audición e linguaxe. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Boa noite de novo. O inicio do curso escolar en Galicia ven marcado por numerosas incidencias en materia de transporte escolar, carencia de profesorado, problemas de infraestructuras e unha planificación insuficiente da Xunta de Galicia.
Isto dito así, pois parece que estamos falando de que o curso escolar empezou onte, non, pero esta é a retórica, esta é a tónica coa que se ven producindo o inicio do curso escolar ano tras ano no noso país. A educación pública debe ser unha prioridade para calquer goberno, xa que constitúe a principal garantía de igualdade de oportunidades para todos os nenos e nenas. Sen un ensino público forte, de calidade, con recursos suficientes, non é posible asegurar nin a cohesión social nin o progreso colectivo, especialmente naqueles territorios con maior risco de desigualdade. No ámbito da atención á diversidade, a situación resulta especialmente preocupante. Galicia arrastra unha falta estrutural de profesorado de pedagogía terapéutica e de audición e linguaxe, o que impide garantir unha educación verdadeiramente inclusiva e adaptada ás necesidades do alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Esta carencia non responde a feitos puntuais nin ás circunstancias excepcionais, senón unha ausencia continuada de planificación e de vontade política por parte da Xunta de Galicia. Ano tras ano mantéñense ratios insuficientes, profesorado compartido entre centros e atrasos injustificados na cobertura de plaza, mesmo cando existen informes e ditames que acreditan as necesidades reais do alumnado. Esta realidade contraría o discurso oficial da Xunta de Galicia en materia de inclusión educativa e atención individualizada e supón unha vulneración dos dereitos do alumnado máis vulnerable, así como unha carga adicional para as súas familias. Compre de embarque a Xunta de Galicia ostenta a competencia plena en materia educativa e, polo tanto, ten a obriga legal de garantir un sistema educativo público de calidade, inclusivo e non discriminatorio, dotando os centros dos profesionais necesarios para atender adecuadamente a todo o alumnado. Por todo anteriormente, de cara a que esta carencia non se repite no inicio do curso 26-27, resulta imprescindible a posta en marcha dun plan de choque específico, con medidas inmediatas e estruturais que permitan reforzar os cadros de persoal do profesorado de pedagogía terapéutica de audición e linguaxe e dar resposta ás demandas reiteradas da comunidade educativa nos distintos centros do noso concello. Por todo elo, sometemos os seguintes acordos a este pleno. Elaborar e poñer en marcha de maneira inmediata un plan de choque específico para reforzar o profesorado de pedagogía terapéutica de audición e linguaxe en todos os centros educativos públicos do Concello de Pontareas, atendendo ás necesidades reais do alumnado. Dotar este plan de choque de recursos económicos e humanos necesarios, garantindo a súa eficacia, estabilidade e continuidade no tempo. Revisar os criterios de asignación e as ratios do profesorado PTAL co obxectivo de asegurar unha atención educativa inclusiva, individualizada e de calidade. Garantir a cobertura efectiva das prazas necesarias dende o inicio de cada curso escolar, evitando atrasos que perxudican o dereito á educación do alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Esta é a moción que nos presentamos hoxe. Como vostedes tamén sabrán, dentro do Goberno Municipal, mañán hai unha manifestación, non a quixemos meter precisamente nesta moción porque tratamos de recabar o apoio unánime da corporación. Sabemos que todo o que ten que ver coa Xunta de Galicia sempre é, tema peliagudo para tratar nos plenos deste Concello, pero desde aquí animamos a veciñanza a participar na movilización que mañán a comunidade educativa fará no noso Concello como en outros moitos de Galicia. Sairá ás 7:30 da tarde desde o Valdotea. Esperamos que a Xunta de Galicia dunha vez por todas se tome a educación dos nosos nenos e nenas en serio e non o que está a acontecer coa educación en Galicia. Por agora nada máis. Moitas grazas, señor Pérez Prego. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, despois de 17 anos de recortes consecutivos nos recursos educativos que necesitan os centros escolares e de desposar dos dereitos laborais ao profesorado, pois este curso aínda estamos peor que nos últimos, que xa é decir, dende o verán pasado, pois todas as direccións dos centros educativos, na inmensa maioría dos centros escolares do país, están demandando pois personal de todo tipo, docentes, especialistas, PTS, PAL, así como en moitos casos personal coidador para atender o alumnado máis vulnerable, aquel que ten necesidades específicas de apoio educativo. O Partido Popular no Goberno da Xunta non contesta nin as peticións das direccións, nin as reclamacións que fan as AMPAs,
e sobre todo as familias que están desesperadas de ver que as súas fillas e fillos pois non teñen eses recursos de apoio e reforzos que eles precisan. Así que hai un refrán que dice ollos que non ven, corazón que non sinte, e debe ser certo, e por eso nin siquiera queren recibilas. Cando a comunidade educativa dos centros pois, farta de esperar non resolve o problema, ao final se organiza e se moviliza, como é o caso que vai acontecer mañán. E que pasa? Que cando fan moito ruido, pois ao mellor a dirección territorial de turno pois, contacta con eles e termina dándolle algún recurso simplemente por quitalos do medio, pero non se trata diso, non se trata de dar unha esmola nin de facer caridade. O que reclaman as familias é un dereito que teñen este alumnado, así que por que o Partido Popular non cumpre, por exemplo, coa Convención sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade, que o Estado ratificou esta convención, non cumpre tampouco coa Lei Vicente de Educación, a LOMLOE, ou, por exemplo, por que non cumple tamén con unha normativa propia como é a Orden de 8 de setembro de 2021, que regula pois, o procedemento para a atención á diversidade. Bueno, pois, toda esta normativa básica é moi clara, di claramente que prevalece a inclusión en centros e aulas ordinarias onde se aportará por parte da Administración Educativa aqueles apoios e reforzos para que a educación, a atención, sexa individualizada, personalizada e estable, e que indiquen os informes médicos ou de orientación deste alumno ou alumna. A Consellería de Educación e incluso o mesmo presidente Rueda o que fan sempre é propaganda, acotío, pois de ser Galiza a comunidade máis inclusiva, que casi chega pois a un 94% e está á cabeza de todas as comunidades do Estado. Vendeuno moi ben ás familias, pero en que situación deixa o alumnado se ao final estes alumnos que están en centros ordinarios dentro de aulas ordinarias non reciben os apoios e reforzos que eles necesitan e que din os seus informes? Pois é como botar os nenos e nenas diante das patas dun cabalo. O normal, ao final, tan solo cabe que os destrocen. Así é a política inclusiva do Partido Popular, aínda que hai alguén que lle fai gracia. Bueno, estamos de acordo coa moción que trae este pleno o Partido Socialista para que a Xunta de Galicia pois, poña por fin remedio a esa situación que leva pois, moitísimos anos impulsando os recortes, impulsando unha maneira de crear e de atender a diversidade que non é a que corresponde nin a que necesita o alumnado. Moitas gracias. Ten a palabra o señor González Alonso. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, como ben saben, este punto xa se tratou prácticamente fai 3 meses, se estuvo comentando e nós o que volvemos a manternos na mesma posición, simplemente trasladamos á xefatura territorial todas aquelas inquietudes que as familias nos están dando desde aquí. Certo é que de momento non hemos tido ninguna, nin problemas de transporte, estamos tendo, pero bueno, entendo que ven outras cousas que a mellor nos non miramos, non? Pero vayamos á realidade de hoxe, cos datos pechados neste mes, según o informe de inspección educativa do 24 de febreiro, os centros públicos de Pontareas non cumpren, ahora mesmo están cumplindo perfectamente co catálogo de profesorado, senón que a Xunta está achegando especialistas adicionais fora do catálogo, reforzando, sobre todo, a atención. Falamos de feitos concretos, por exemplo, o centro como o CIP As Veigas, Fermín Bouzabré e o maestro Ramiro Sabel dispoñen de especialistas de pedagogía terapéutica a maiores, por seren centros tamén de atención preferente. O IES de Barral conta tamén con un docente a maiores con un PT fora do cupo que lle correspondería. E tamén os reforzos específicos a través do plan MEGA, como, por exemplo, o centro As Veigas e o Fermín Bouzabré. Iso en canto á Consellería. Eu podo falar do que si podemos facer nós como Concello, que tamén estamos traballando e apoiando as familias cos recursos propios que temos no Concello. Recursos que, co obxectivo que temos, é ir ampliando este tipo de recursos municipales para seguir axudando ao maior número de familias
E tamén solicitando a Xunta, como se fixo, por exemplo, nas Veigas, esta aula sensorial, nesta casa que se preparou, e tamén en breve tamén se traerá outra para o Bouz Abrei. Seguimos mantendo con éxito servicios como a atención temperá. A día de hoxe o Concello tamén ofrece cobertura socioeducativa directa a máis de 56 menores e 39 familias a través de programas financiados con fondos europeos. Garantimos reforzo educativo para 35 menores inmigrantes para asegurar o éxito escolar e a integración. Realizamos intervencións intensivas diarias con menores da comunidade xitánea para combatir o asentismo e traballamos tamén directamente con 21 familias en risco social a través do programa Apóiame Educando, garantindo así o benestar dos menores e tamén axudando as familias que teñen menos recursos. En definitiva, este goberno non se limita a buscar culpables, senón que traballa man a man cas familias e os equipos directivos de Pontareas para seguir sendo un referente inclusivo e de benestar educativo. Moitas gracias, señor González. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Bueno, non hai sorpresa neste punto. Está claro que cando se trata de solicitar a Xunta de Galicia melloras para as nosas veciñas e veciños, pois o Partido Popular opta por votar en contra. Podo chegar hasta a comprendelo. Non no goberno, porque hai que estar no goberno que se declaran partidos independentes, pero antes falaban de que non tiñan que defender a rueda, pero votan exactamente o mesmo que o Partido Popular, que, bueno, pois o mellor por tema de corporativismo, se outros fixáramos o mismo, non aprobaríamos ninguna moción que interpela ao goberno de España por unanimidade, pero evidentemente iso é o que nos diferencia entre vostedes e nós. Parece que nós vivimos nunha realidade paralela, non digo nós a oposición, digo as centos de familias que mañán sairán á rúa como xa saíron anteriormente. Falo dos centos de familias que teñen problemas a diario coas necesidades de profesores de apoio ás necesidades educativas. As AMPAs que reclamamos permanentemente, pero evidentemente a trampa está en que vostedes salen sempre coa mesma cantinela. E é o famoso catálogo. Un catálogo que por activa e por pasiva xa se dixo que está obsoleto, que non cumple coas necesidades reais actuais que ten a población e o sistema educativo no noso país. Entón, evidentemente, cumplir con un catálogo que non se axusta á realidade non quere dicir que as cuestións estén ben en materia educativa e no reforzo que necesitan os nenos e as nenas por unha educación plena en igualdade de oportunidades. Por lo tanto, a nós nos gustaría, porque non estamos interpelando as súas actuacións en materia do que levan feito con esta moción. Estamos interpelando que estamos en plena planificación do inicio do novo curso escolar e vamos a ter os mesmos problemas que tuvemos este curso. Porque as familias non se manifestan porque sí, non saen á rúa porque se levantan pola mañán e dicen vamos a sair á rúa, se manifestan porque hai unha necesidade real e clara que temos encima da mesa. Nos, vostede agora acaba incluso de anunciar, se eu entendín ben, unha nova aula parecida do Colexio Público As Veigas. Nós non vamos a decir que estamos en contra desa actuación, nós creemos que é unha experiencia piloto que este curso se iniciou e que nós o que sí lle solicitaríamos é que, rematado o curso, se evalíe se realmente esa foi unha experiencia positiva, se non, que melloras ten, antes de xa empezar a anunciar a instalación destas novas aulas. Non vai a ser que o que se trata de educar en igualdade é o que se trata de educar compartindo espacios se convirta en algo totalmente desvirtuado. Non estou con isto prexulgando nada, senón que sería bo, antes de seguir avanzando en esa dirección, evaluar despois da finalización dun curso escolar completo se esa iniciativa necesita ou non manterse e se necesita, sobre todo, axustes que beneficien as nenas e nenos que ali están escolarizados. Nada máis. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Señora Fernández. Ben, falaba vostede do Plan Mega.
se están destinando incluso recursos do Plan Mega, profesores que teñen que ser especificamente de apoio e reforzo para cubrir postos estruturais de titorías incluso, porque os centros educativos non teñen. Esta eu entendo que é unha moción que presenta o Partido Socialista aquí neste pleno, pero que é xenérica. Non entra en valorar a situación exacta en na que están os nosos centros aquí en Pontareas. Bueno, e moitos deses efectivos por parte da Xunta se están contratando a media xornada. Despois é certo que cando salen as valoracións de que profesorado hai, que número de profesorado, parece que media xornada e media xornada son 2 profesores. Eu creo que non é así, que as contas así nunca dan ben, non? O catálogo que decía o compañeiro, que ao final é un catálogo que está desfasado, que conta con 17 anos, donde a situación mudou muitísimo, non ten nada que ver a situación de alumnado. En aquel momento, aínda sendo máis alumnado, había detectado muitísimos menos casos de alumnado, tanto NEAE como NEE. Polo tanto, bueno, polo menos o Goberno da Xunta tería que estar valorando se iso hai que mudar ou non. Hai unhas estatísticas que saliron estes días en prensa que está moi ben. O fixeron nunha comarca moi grande como decir a área metropolitana de Vigo, bueno, pues en este caso é nos centros de Coruña, pero é significativo do que acontece no resto do país, non? Comenta, o 78% dos centros teñen ratios elevadas sin reforzos suficientes e o 65% denuncia a falta de profesorado especialista. Hai institutos, algúns recoñecen que non poden garantir a libre elección de optativas por insuficiencia de profesorado. E é que a atención á diversidade en ocasións unha tarea pendente. O 55% dos enquisados comenta de que esta diversidade depende de apoios parciais e discontinuos. É unha perda real de equidade educativa, unha sobrecarga extrema de profesorado e unha atención insuficiente ao alumnado con maiores necesidades. Máis da mitade dos enquisados tamén señalan a insuficiencia de persoal, incluso de limpeza. Vale, nada máis, gracias. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor González. Bueno, o primeiro que eu non son técnico, para valorar se o catálogo está ben ou non son a persona adecuada. Bueno, son un humilde servidor aquí, pero entendo tamén que o catálogo establece uns criterios e unhas normas que son, bueno, neste caso, todo o país, cando me refero ao país, España, terán unha serie de catálogos tamén por comunidades, e Galicia, cando é unha das comunidades punteiras a nivel de educación, tan mal non o fai. Que hai cosas que mellorar? Evidentemente. E o que me preocupo é de o que podemos facer nós aquí. E como lle dixen antes, pois estamos levando a cabo unha serie de cambios e tamén iniciativas que están dando fruto. Así, pois desde os centros escolares pois nos están comentando, no caso das Veigas están contentos con esta aula que se montou, esta aula sensorial simplemente para dar cobertura a ese novo espacio que se montou ali, o que queremos é intentar buscar solucións municipales. Eu desde aquí non vou arreglar os problemas, podo entender a postura súa, que está no Congreso ou tal, pero eu aquí teño que cedirme a buscar solucións aos nosos veciños que para eso nos elixiron aquí. Moitas gracias, señor González. Sí. Nada, brevemente para rematar. Señor concelleiro, vostede acaba de decir, eu estou aquí para preocuparme do que podo facer. Pois facer é pedir, facer é solicitar ás outras administracións e posicionarse políticamente na mellora do noso sistema educativo. Non fai falta, eu só lle digo unha cuestión, porque ustedes nos pintan a situación idílica dos colexios de Pontareas, eu só lle fago esta reflexión, a ver se cambiasen a súa opción de voto. Fermín Boucerrei, 62 casos diagnosticados, 2 PTs, 1 ERE. Se a usted isto lle parece suficiente e que non hai que pedir un reforzo destas dúas figuras, pois entonces creo que xa dixo absolutamente todo. Nós reafirmámonos, creemos que é unha moción necesaria e que nos gustaría evidentemente contar con unanimidade do Pleno Municipal, non por sacar unha moción por unanimidade, sino porque hai xa unha defensa clara de toda a corporación
dos intereses dos nosos nenos e nenas no noso concello. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Bueno, pois, efectivamente, esta moción ven aquí ao Pleno Municipal, pero, sinceramente, non tería que vir, porque é claramente unha proposta para levar ao Parlamento de Galicia, onde vostedes teñen representación suficiente como para poder debatir este punto e, como dixo a señora Fernández, pois é moi generalista. Ou sexa que outra cousa é que vostedes queran traer isto, pero pois localizando as necesidades do noso concello. E a resposta do señor González Alonso, pois eso é precisamente o que estamos a facer. Hai unha diferencia abismal entre como estaban todos os centros educativos aquí antes de empezar a gobernarnos, como están agora. E aínda queda moitísimo que facer, pero eso son as competencias nosas as que podemos facer. E non, como decían vostedes, que non eran nin competencia súa. Decían incluso que non eran competencia súa. Caíndo os tellados, entrando goteras, vamos, eso é o que podemos facer nosotros, interesarnos por os nosos veciños e veciñas e por os rapaces que van ali. Esa é a competencia. De todas as maneiras, pasamos a votación. Votos a favor da moción do Partido Socialista, abstencións, votos en contra. Pasamos ao punto 28, que son as preguntas formuladas polo Grupo Municipal do BNG relativas á dirección do Conservatorio Municipal. Ben, o 10 de maio de 2024, o Concelleiro de Educación, Ricardo González, formúlalle ao director do Conservatorio de Música e a Escola de Música Municipal a proposta de que cese voluntariamente do seu cargo. Ante a súa negativa, o Concelleiro advirte que realizará os trámites para facer efectivo dito cese. Con data 22 de xullo dese mesmo ano, o Concelleiro propuso o cesamento do director do Conservatorio con graves acusacións subjetivas que denotan a incapacidade e o descoñecemento do propio concelleiro para xestionar a súa área. Ao día seguinte, a Xunta de Goberno local acordou iniciar expediente de cese do seu cargo a dito director. Finalmente, acordan o cese o 13 de agosto dese mesmo ano. O 20 de agosto, a Xunta de Goberno local nomea a dedo un novo director e equipo directivo ata o 30 de xuño de 2025, sinalando como data límite o 1 de abril de 2025 para abrir o novo proceso de cobertura ordinaria da praza de director ou directora. O 1 de agosto a Xustiza estima a demanda, o 1 de agosto de 2025, do ano seguinte. A Xustiza estima a demanda do director cesado, condenando ao Concello a abonar o plus retirado e obligando a reincorporar o traballador. A sentenza considera que as graves acusacións vertidas polo Concelleiro son infundadas e, ademais, considera rechamante que, se foran certas, o Goberno local non adoptara ata o momento ningunha medida correctora ou disciplinaria. A pesar desta sentenza, o 26 de agosto deste ano pasado, casi 2 meses despois de que o Conservatorio estivese formalmente sen director, a Xunta de Goberno local, a proposta do Concelleiro, acorda volver nomear director accidental o novo director. Finalmente, 6 meses despois da sentenza xudicial, o Goberno local viuse obrigado a acatala e reincorporou ao director que fora cesado de maneira irregular. As preguntas serían: cal foi o criterio utilizado polo Concelleiro de Educación para nomear a dedo o novo equipo directivo? Por que o Goberno non abriu o proceso de cobertura ordinaria da praza de director e directora no prazo estipulado? Cal foi o motivo de que a alcaldesa delegara na Xunta de Goberno local o nomeamento do director do Conservatorio? E por que decidiron volver nomear un director accidental cando xa había unha sentenza que obrigaba a reincorporar o director cesado? Hai máis, perdón. Tendo en conta que a sentenza xudicial é do 1 de agosto de 2025, por que agardaron o 1 de febreiro de 2026 para facer efectiva a reincorporación do director ordeada pola Xustiza? Despois de que a Xustiza desmentira as acusacións vertidas polo Concelleiro de Educación, vai pedir desculpas o señor Ricardo González? Vai asumir algunha responsabilidade? Agora sí que... Moitas gracias, señora Fernández. Para o turno de resposta ten a palabra o señor González Alonso. Bueno, primeiro, a miña capacidade de gestión está máis que demostrada na empresa privada. Despois, desde o relevo do director
a situación do conservatorio, pois, como todo o mundo sabe, deu un xiro radical. Remataron as queixas das familias, cesaron a persecución aos profesores, as denuncias aos equipos docentes, desaparecen as baixas laborales por conflitividade. O equipo, neste caso, que estuvo gestionando o Rafa, pois acadou un clima de colaboración, apoio mayoritario de todo o profesorado que antes non existía nese conservatorio, revertindo así unha etapa fatal de iniciativas e, sobre todo, de mal ambiente. Contestando as preguntas súas, cal foi o criterio? Pois a condición que se puxo era que tiña que estar o claustro de profesores completamente de acordo e tiñan que facer unha proposición eles, non foi a dedo, como dice usted. Foron eles os que escolleron e no claustro de profesores ali se debatiu. Por que o goberno non abriu un proceso de cobertura? O proceso si se abriu. Iniciouse unha vez finalizado o curso escolar para non interferir no desenvolvemento académico e garantir a estabilidade que o centro necesitaba tras anos de conflitos. E, bueno, podría dicir unha cousa máis, pero prefiro calala. Cal foi o motivo de que a alcaldesa delegara na Xunta de Goberno? Pois delegouse para dotar de máxima transparencia colexiada a unha decisión de calado, contando, ademais, co respaldo do secretario e do asesor xurídico para garantir a total legalidade do procedimento. Por que decidiron volver nomear o director accidental? Pois foi unha medida de responsabilidade educativa, non podemos desmantelar un equipo que estaba facendo un traballo excelente no período principalmente de matriculacións, que é complicado, para evitar as incidencias que si tuvemos noutras ocasións. Por que agora o 1 de febreiro para facerse efectivo? Pois principalmente porque se atrasou debéndose a unhas negociacións abertas entre ambas partes, na que, neste caso, o director que está ahora mismo quiso formar parte, presentou unha serie de condicións completamente inasumibles, alleas ás competencias municipais, e que supoñían, sobre todo, unha discriminación radical cara aos seus propios compañeiros de traballo. Depois de que a Xunta desmentira as acusacións vai pedir disculpas. Non hai lugar a disculpas cando a xestión erradica as queixas. Vai asumir algunha responsabilidade, a nosa maior responsabilidade cos veciños e cos profesores. Baixo esta dirección acadouse a paz laboral e o dinamismo que o Benegat dice ignorar no seu escrito. Moitas gracias, señor González. Pasamos ao punto de dación de conta dos decretos ditados no período comprendido entre o 16 de xaneiro, número 95, 15 de febreiro de 2026, número 366. En non habendo máis rogos e preguntas, levantamos a sesión. Sí, estamos en tempo. Ben, a miña pregunta vai porque temos este partido, este grupo, ten preguntas dende o ano pasado sen respostar. Esas son varios plenos nos que solicitamos que, por favor, que se nos dera a resposta por escrito, porque así o manifestáramos, e se nos di que sí, pero nunca chega a resposta. Creo que xa tivemos paciencia dabondo. Entonces, solicitamos, por favor, que se nos resposte por escrito a todo o que temos pendiente de respostar, porque é unha falta de respeto, non hacia nós, porque a nós, que non nos respondan a nós, bueno, pois vale, pero unha falta de respeto a todas as persoas que nos representamos e que nos solicitan que preguntemos cousas neste pleno das que é imposible ter unha resposta. Entón, non queríamos ter que volver a presentar unha denuncia ante a Valedora do Pobo. Entón, por favor, se é posible, porque xa levamos varios plenos, levo varios plenos queixándome, e a resposta é sí, lle imos contestar, pero a resposta nunca chega. Alguna pregunta máis? Pois non habendo máis rogos e preguntas, se levanta a sesión.